Empezamos aprobamos las actas con unanimidad. Luego, dación de cuentas de ejecución trimestral del primer trimestre de 2026. No, se remiten los datos a la cuenta virtual. Simplemente eso da cuenta de que se remitieron en el trimestre. 3. Dación de cuentas del periodo medio de pago correspondiente al primer trimestre de 2026. También se remitió por oficina virtual de las entidades locales y el periodo medio de pago del primer trimestre es de 13,14 días. Y el 4. Dación de cuentas de los decretos de alcaldía. Constan en el expediente. E o 5 é a moción do Grupo Municipal Socialista de Concello de Cervantes para instar a Xunta de Galicia a asignatura dun convenio interadministrativo de colaboración para a creación e mellora das saídas municipais de auga en varios núcleos rurais do municipio. Bueno, vamos, somos conscientes do problema que hai cas traídas de auga e o problema que cada día é maior de que hai pueblos que están sin auga ninguna. O cambio climático, que sea, os pozos secan e cada día hai menos. Somos conscientes totalmente desa situación e hai algunhas pueblos como pode ser San Pedro, San Martín, algún máis, San Martín da Ribera, algún máis, que a situación é desesperada. Ora, está claro que como non colaboran outras administracións, a solución ten moi mal arreglo. O presupuesto do Concello dá para moi pouco, podese ir facendo que alguna de vez en cuando, pero eu creo que o que teñen é que implicarse a Xunta, por lo menos, e a Diputación se pode tamén, que además presupuesto a Xunta de Galicia. Entón, esta moción, o único que pretende é chamar a atención, empezando por cinco aldeas: San Pedro, Santo Tomé, Lumia, Quindous e San Martín da Ribeira, que seguro que hai que continuar, porque o problema non son só estar 5, sino que son moitas máis. Pero, bueno, por lo menos empezar con algo. Sin a axuda da Xunta, a capacidade de facer traídas de auga do municipio é moi escasa. E habría que deixar outras cousas para ir facendo alguna cada segundo ano, unha cousa así. Entonces, esa situación prolóngase a solucionar a vida de só que sean estas 5 aldeas, pois é un período por menos de 10 anos. O que os que vamos xa con edad, pois igual xa ni movemos, ou cando se arregle, xa é tarde. Entonces, creemos que debe implicarse a Xunta de Galicia, e se hai que falar ca Diputación e colaborar algo, pois tamén, e lanzamos simplemente unha petición de axuda para encarar ditas traídas de agua. Así resumido. Todos conocemos a situación de dispersión, e onde vivimos, os problemas que hai aquí, e eso todos non fai falta repetilo, porque xa sabemos. Entón, somos municipios moi pequenos, moi dispersos, rozando 1000 habitantes xa, e como non haxa cualquier día baixamos de 1000 habitantes e xa temos incluso menos presupuesto, e faise difícil. O presupuesto municipal, manter outros servicios, arreglar carreteras, manter a basura para os lugados e facer traídas de agua. Non sei se podo intervenir ou... Se lle das a palabra. Podo falar, sí. Bueno, primeiro, boas tardes a todos e a todas, benvidos aos vecinos que aquí nos acompañamos tamén. E tamén desexar unha pronta recuperación, que eu acabo de enterar a Inés, a muller de Eduardo, que se recupere pronto, que foi o accidente que tuvo. Bueno, quería comenzar dicindo que o Grupo Popular leva anos traendo a este pleno propostas para o Concello, para que o Concello solicitase axudas para traídas de auga, para que solicitase axudas e asinase convenios coa Xunta de Galicia e coa Diputación Provincial de Lugo, como digo, para facer traídas de auga e melloralas as que haxa, onde sea necesario. A resposta do goberno local foi sempre a mesma, votar en contra das propostas que traemos.
Afirman que non existen axudas para este tipo de actuacións. Está grabado, así que excusan negado. En múltiples ocasións dicían que non había axudas para eso, que había que falar tra Xunta, que deran un convenio interadministrativo, que senón non había axudas normais. Mentira. Dende o Grupo Popular advertimos de que esa afirmación non era certa, porque si existían e existen líneas de colaboración e de financiamento para mellorar os abastecementos da auga no rural. Por desgraza, durante todo este tempo perderon oportunidades que poderían ter servido para solucionar problemas que moitas familias están sufrindo. E hoxe atopamos un cambio de postura. Traen unha proposta que vai na mesma dirección da que o Grupo Popular levamos defendendo durante anos. E que, de novo, fomos nós hoxe que na trouxemos. Aquí o Grupo Socialista, o Goberno local, trouxe unha moción, non está moi acostumbrado a ter mocións, porque non se preparou. Fixe unha moción de prisa correndo, porque como ya se enteraron que viñan veciños, e, pois claro, en conta non vamos votar, que facemos? Vamos presentar unha moción de que ya a Xunta de Galicia cartos. Vale. Nos traemos a moción que, insisto, registramos antes que eles, e eles van a remolde como sempre, e despois explicarei o que traemos na nosa moción, pero ustedes van a remar como sempre. Traen a moción, como digo, onde permítame que lles diga, se lles veo primeiro, e vou explicar por qué. Primeiro, como dixen antes, aquí escoitamos das súas bocas, en moitas ocasións, de que éramos moi cansinos co tema das traídas de auga. Cada vez que viñamos que trouxamos moitísimas veces, éramos moi cansinos co tema das traídas de auga. Que eles xa sabían que había o problema, pero claro, nada fai. Di que somos cansinos, nós preferimos dicir que somos constantes. Seguiremos insistindo hasta que os problemas de Cervantes teñan solución. Eso que lles quede claro. Segundo, tamén dixeron que a prioridade deste goberno, que está grabado, aquí o alcalde, dixo que a prioridade do goberno era arranxar o acceso aos camiños, ás vivendas. Querían acordar os camiños primeiro. Nos decimos e pensamos que se o goberno local considera incompatible arranxar camiños e impulsar as traídas de auga, o que están reconhecendo vostedes é a súa incapacidade para xestionar este concello, porque son dúas cousas fundamentales. E se non son capaces de facer as dúas cousas, á vez, mal vamos. E terceiro, como dixen antes, esta moción que vostedes presentan é puro postureo. Puro postureo porque limítase a instar á Xunta, como acaba de dicir o voceiro socialista, de solicitar un convenio interadministrativo á Xunta de Galicia. Na moción, única e exclusivamente, dice eso, non nombran a Diputación de Lugo, o cal non inclúe o compromiso de solicitar axudas que ambas administracións convocan cada ano, porque tanto a Xunta de Galicia como a Diputación de Lugo convocan axudas, as dúas administracións. Eu quero dicir unha cousa, teñan claro e non o olviden. O acceso á auga potable é un servicio básico e un dereito esencial que teñen os veciños e veciñas. O abastecemento ás aldeas é competencia municipal. Verdade que vostedes solicitan axudas e convenios á Xunta e Diputación para arranxar camiños? Verdade que sí? Tanto a Xunta de Galicia como a Diputación. Sí, verdad? Para comprar vehículos e incluso para comprar un testigo, tamén solicitar un convenio. Verdade que sí? Pois fagan un favor e deixen de politizar algo tan importante e necesario como son as traídas de auga. Miren para o público. Hoxe, vecinos e veciñas que nos acompañan aquí, como poden vostedes mirarles á cara e dicir o que están dicindo? Aquí, veciños de San Martín da Ribeira, que nos acompañan hoxe, levan casi 20 anos agardando unha resposta. Aquí temos os escritos do ano 2008. Mais de 20 vecinos asinaron este escrito no ano 2008, dicindo que se fixera unha traída de auga. Casi 20 anos, Vale. Vostedes, como sempre, taladines. Nem lles contestaron, sequera. Non se molestaron nin, pois mandaron escrito e dicirles, pois vamos, recibimos a súa proposta, vamos a estudiar, non, nin eso. Primeiro, unha falta de educación tremenda. Pero, bueno, os vecinos tiveron paciencia, esperaron ao 2021, fai casi 5 anos, a mandar outro escrito. Outros 20 vecinos volveron a reiterar
O mismo que pediran hai 15 anos. Facía 15 anos a traída de auga. Hai 5 anos desto, do segundo escrito. A resposta, a mesma. Silencio absoluto, caladiños. Cero. Nada. Nin solucións, nin explicacións. Silencio. Eu quero deixar claro unha cousa. Ignorar aos veciños non é gobernar, Non é gobernar. Se de verdade agora si lles preocupa o problema das traídas de auga, deixen de facer propaganda, como veñen facendo hoxe aquí, traen unha moción a facelo paripé, e poñan por diante os intereses dos veciños e das veciñas. Lean a proposta que nos trouxemos, porque parece que non a leron, a proposta que nos registramos, e comprobarán que é que ofrece solucións reais. A nosa proposta é clara. Deixar de poñer excusas e comenzar a traballar para resolver este problema dunha vez por todas. Cando unha proposta é boa para o Concello, como aí queremos nós, dá igual que non presente. O único que importa é aprobala e poñela en marcha. Pídolles, rógolles que deixen de priorizar os seus intereses partidistas e prioricen as necesidades dos veciños. Pedímosllelo, por favor. Hai que gobernar para todos. Non sei se me permite o alcalde, eu gustaríame ler a proposta que nos traemos, que vai no mesmo sentido que a que traen ustedes, pero moito máis, se me permiten, moito máis completa. Porque insta a Xunta de Galicia, como tamén propón a proposta, ou sea, o toma a proposta que ustedes traen, pero, se me permiten, é moito máis completa. Non sei se me permite poder ler, señor alcalde. A proposta que nos traemos. Pero o punto siguiente, ya teremos que votar. Sí, pero... No, Bueno, eu pregunto se podo para intentar chegar a un acordo e intentar se podemos sacar isto adiante. É dicir, a proposta que vostedes traen é a mesma que a nosa, pero para o noso punto para o noso ver, moi incompleta, porque vostedes traen unha moción de que pedir un convenio interadministrativo á Xunta de Galicia para traer as traídas de auga. Correcto. Iso é o que vamos pedindo anos. Pero é que non se pode quedar aí. Porque claro, a Xunta de Galicia dará, pero é que non é só por unha traída, como ben acaban de dicir, necesitamos moitas máis. Entón, o normal, como fai cos camiños e con outras cousas, é pedir a todas as administracións. Pedir a Xunta de Galicia e a Deputación de Lugo, neste caso. E a Deputación de Lugo non a nombran. Entón, nos hoxe propoñemos que hai que solicitar a Xunta de Galicia e a Deputación de Lugo a colaboración técnica e económica necesaria para financiar estas actuacións, acolléndose ás convocatorias de axudas existentes para a mellora das redes de abastecemento. Outro punto que recollemos é executar con carácter prioritario e urxente as actuacións necesarias para garantir o abastecemento continuo de auga en San Martín da Ribeira, estudando a mellor solución técnicas, xa sexa mediante novas captacións, ampliación de depósitos, mellora das condicións ou as actuacións que técnicamente se vexan máis viables. Digo San Martín da Ribeira porque é un dos pueblos que, efectivamente, como ben acá dicía tamén Luís, é un dos pueblos, dos 5 pueblos, 6, que sí necesitan urgentemente unha solución. Que pasa con isto? Que se solicitamos a la Xunta de Galicia, pois claro, poderemos solicitar unha, xa solicitan. Pero se unimos forzas, pedimos un convenio administrativo á Xunta de Galicia e a Deputación de Lugo, e ademais nos acollemos as axudas que hai para iso, das dúas administracións, igual podemos facer dúas traídas de auga por ano. Vale. O seguinte que poñemos, que temos que é importante, é elaborar un plan municipal de mellora das infraestructuras de abastecemento de auga, que recolla as actuacións necesarias nas diferentes aldeas do Concello. Como ben dicía Luís tamén, estas aldeas, pois o normal é facer un estudio técnico e ver que necesidade ou cal é a obra que mellor se adapta, cunha planificación temporal e cunha estimación económica. E despois informar periódicamente tanto a Corporación Municipal e a veciñanza do estado da tramitación e execución das actuacións previstas. Non vale que hoxe, si aquí de boas palabras, consigamos sacar isto adiante e despois nada de nada. Necesitamos saber que efectivamente mañá o primeiro que fai o goberno local é ponerse a traballar, nós, desde a oposición, o que necesite, pois solicitar á Xunta de Galicia e á Deputación de Lugo todas as axudas que sean posibles en relación a esta materia. Eu, con isto termino, quero deixar claro unha cousa. Aquí veñen
con excusas, levan 20 anos, bueno, levan toda a vida poñendo excusas de que non hai axudas, bueno, ahora dicen que sí, que se pode pedir a Xunta, tal. Mire, eu, alcalde, señores concelleiros, eu animos a que falen cun homólogo do noso alcalde, o alcalde de Ribeira Piquín, un alcalde socialista, pero que no tema das traídas de auga é un exemplo. Eu non teño problema de dicilo. Mire, unha noticia do Progreso, o ano pasado. Pero cada ayuntamiento ten as súas prioridades, porque a mellor eu ele Claro. ten os camiños, están todos feitos, e non sei si, non? No, ele o que fai, ahora é un teño... ayuntamiento pequenín, aquí, Claro, pero o que fai... na pila de aldeas. Claro, señor alcalde, pero o que non se pode facer é, en 20 anos, dígame usted que a Xunta solicitaron a Xunta de Galicia para unha traída de auga, dígame unha. Desde que levan gobernando, non a solicitaron. Tiñamos un plan, que non lo quitamos, que era o plan operativo local. Pero bueno, lo quitamos. se me permite, E señor iso, alcalde, mire, como non? mire, o Concello de Ribeira Piquín dotou da traída municipal a 25 núcleos cun 1 millón de euros, o que gastaron ustedes no castillo. Puxeron a traída de auga a 25 núcleos. En 10 anos, Ustedes en 20, 30, 40, que fixeron? Prácticamente nada. E dice, aquí o alcalde dice claramente, dice, cando lle preguntan como fixo para conseguir poñer esas traídas de auga, porque, ademais, dice na nota de prensa, dice que arranxou camiños, puxo, bueno, fixo outra serie de obras. Pois dice, o que fixamos é poñernos a traballar. Conseguimos un millón de euros ao largo dos anos, solicitando axudas a través do plan de ocupación, convenios interadministrativos, aquí o POI, non me entro eu, convenios interadministrativos, e os fondos de compensación ambiental da Xunta de Galicia, e tamén con fondos propios. O sea, entre as tres administracións, en 10 anos puxo auga a 25 pueblos. Pero claro, o Concello de Ribeira Piquín non pediu 1 millón de euros para comprar estas cousas. Pero bueno, insisto, claro está, e aquí acabamos de reconocer que axudas existen, a voluntad agora parece que tamén a hai, esperemos que teñan en consideración a moción que traen ustedes xunto ca nosa, que é a mesma na máis que a nosa, como acabo de vela, moito máis completa, creo que non terá ningún conveniente en votala e conseguir que isto salga adiante, nada máis. A ver, podense intentar xuntar, pero hai algunhas cousas que non son contradictorias. É dicir, se unha moción van 5 pueblos e non vai unha, ese punto ten que quedar eliminado, porque todos os pueblos terán o mesmo dereito. Correcto, pero... O punto 3 ten que quedar eliminado. Despois, vamos a ver, todo o que se... Porque ten que ir todos os pueblos. Elaborar que recolla as situacións nas diferentes aldeas. Ustedes, como goberno, terán que estimar, en base aos Non, escritos... ese é o punto 4, según isto, Bueno, pues o punto 4, perdón. O punto 4. Que pode ser algún error de descripción. É que igual está... Se é como un sitio en que veo repetida. Aquí de 5 puntos e despois volven a repetir e só aparecen 4. Non sei qual é a... Pode ser un error de descripción. Os acordos de tomar... Non, porque os 5 puntos, primeiro é a proposta de acordo que é incluída na orden do día, para os 25 puntos. E despois, o siguiente apartado son 4 puntos porque xa non deben incluir na orden do día. É de incluir os acordos, sabe? É ese o motivo. Todos estes 4, non sei, teredes... Eu creo que... Xúntense. Eliminando o punto 3, non sei, que digo alcalde. Pero vamos a ver, eliminando o punto de elaborar un plan municipal, non entendo. Ustedes acaban de dicir... No, executar con carácter prioritario e urxente... Vale, pero, pois eso, punto 3, de carácter prioritario e urxente, vamos poñer, en vez de solo San Martín, vamos poñer a 5 aldeas, se parece correcto. Vamos a ver, tú sabes que urxente, hasta que a elaboración dos novos presupuestos, non se pode mobilizar dinheiro para eso. É dicir, que isto ten que quedar todo co presupuesto do ano que ven. Entonces non podemos aprobar algo que ponga prioritario urxente, salvo que haya un convenio, Pero, por un lado, pode ser utilizar os convenios, porque, insisto, hai varias líneas de axudas. Ustedes
No momento que haxa axudas, se poda o que haya disponible. De que saen todos os anos. Todos os anos se abren no mismo plazo. Cando as haxa, o que non podemos votar prioritario e urgente cando non se pode facer. É dicir, Pero prioritario. tomaremos a toda a prioridade que se pode. Si queredes eliminar ese punto. Para que se non lle dan prioridade a urgencia. No, prioridade e urgencia somos conscientes. Esperando toda unha juventud Xa e vamos, Prioridade e urgencia non dice nada, para empezar, porque prioridade e urgencia cada un despois pode decir. Nós somos conscientes que se tomou, se pensou en outra cousa. Me daría vergüenza decirlo, estar aí. Sí, a verdade é que sí. Daría vergüenza. Hombre, por favor. Pero hai cousas, Sabadell e todo por aí que regan o Que maíz, verdad. regan todo. Pero Sabadell non é auga, é que non o podo creer. E Porque esa fixose como a subvención da Xunta, é dicir, que esa sí que fixo como a subvención da Xunta. Era a Comunidade Hai Europea, dinheiro para as augas. ciudadanos que teñen a segunda residencia, non teñen agua para bañar, lavar Pero xa non veñen en casa, xa Teñen que non veñen. marcharse. Xa non Somos veñen. conscientes, se queredes eliminar ese punto, os outros cuadros... E a un non é prioritario. Incluye a... Pues vaya. É máis prioritario o Castillo de Loura, eso, e preguntas. É que de verdade. O colmo dos colmos. Estamos cerrando el artículo 15 de nuestra Constitución. No El momento artículo que 15. salgan líneas de axuda, e se poden facer os convenios. Eso xa, cai Bueno, pues añade. E además que foi nos recibos que como estuveramos auga. Nada da basura foi como estuveramos Se auga. votar con E carácter agora prioritario non. e urxente as actuacións necesarias, esperando a resposta de outras administracións. Cando non apoio non fai falta que non lo comprometiendo su concilio a solicitar las ayudas de los Non, é unha foto. Perdón, porque se non... Vamos a ver, non. Vamos a ver, xa, Y ahora sale diciendo que somos socialismo, quero un acordo, pero vamos a ver, quero un acordo e a cousa que salga aquí por unanimidade. Vamos a ver, é verdade que salen subvencións, pero salen subvencións para varias cousas, entón hai que deixar unhas cousas para outras. Isto fai falta, en algún momento, igual hai que tirar delas, que eu non discuto, pero non hai unha línea para augas exclusivamente. Sí que hai. Bueno, pues que salga... Perdón, a ver, Luis, a ver, por favor, permíteme un segundo. Despois Luis. que ya que está grabado, dixeches unha mentira. No, non me chamen mentiroso, que non son mentiroso. Sí, mira, No, non falo magos. Vouche dicir, Non me insultes. vamos a ver, a nosa moción... Dime que mentira, a ver. Dixeche que nós presentamos a última hora, tarde Sí, e despois sí. de vos. A nos está presentada o 27 de maio, Sí. presentáchela o 25 de junio. No meu calendario, a maio vai antes que O junio. 27 de maio. Sí, o 27 de maio. Eso está firmada, non presentada. No, presentada de 27 de maio. O 27 de maio. Sí, Cervantes 27 de maio. Bueno, pues perdón, me equivoquei. Non ten importancia que o problema é que sabemos. Vale, perfecto. Pois entón, se ten A ver. tanto interés, vamos a ver, pero non quero deixar entrar unha cousa. A mí mentiroso non me taches, vostede non me taches de mentiroso. Pois unha equivocación. Equivoquei. Vale, Vale, pois equivoquei. Pero o que minti é, ahora, sí que o digo con todas as palabras, con todas as letras, son vostedes. Dicen que non existen axudas específicas para auga. Xa vos lo trouxen na outra vez. Que sí que existen. Había, pero quitaron. Sigue a saber, mira, o fondo de compensación ambiental, o fondo de Despois de compensación... meter moitas cousas. Exacto, pero que fixeron vostedes? Que fixeron vostedes? O ano pasado, Ter un mogollón de cosas. pero menino, o ano pasado solicitaron un vehículo todoterreno. A Xunta de Galicia polo Fondo de Compensación Ambiental. 40.000 euros e 10.000. Había pago. Este ano, en vez de solicitar unha treina de auga, solicitaron outro todoterreno. De pasear. Pois entonces, a ver, non falan tanto solitario, porque os veciños agora teñen acceso á información e isto veno na prensa. Con esa subvención non foi la auga, non Martín. Pois logo nada. Menino, é que esa Martín Vamos a ver, Eduardo, o convenio... Non hai o que dicir unha foto para o Ferrari Castillo, Escuita, o convenio... non hai ninguna fuente, esa Martín. Efectivamente, pero o convenio, pero vamos a ver, o convenio será necesario
necesario para alguna, ao mellor, pois, onde sea un coste moi elevado, onde unha axuda, as axudas que hai non alcancen o presupuesto. Vale. No, pero vostedes, Se non pide, claro. pero vostedes, Hai que por exemplo, pedir. para a traída de Villarquite, para enviar a traída de Villarquite, de Piordeno pediron 90.000 euros. Pero por que pediron por aí, en 20 anos, só pediron esas dúas e o resto non? Díganme. Non será feliz, porque hai un problema. Pero vamos a ver, Eduardo, o plan de axudas, unha axuda que pode chegar hasta o 75-80%. Vale. Na edificación hai que mellorar nas traídas, non para traídas públicas. Mellor non son mismo. Mellor, pequenas melloras. Isto é increíble. Está claro, porque é pelear. Exactamente. Estamos en el siglo XXI, no nos tratéis como analfabetos, por favor, Por favor. Una falta de respeto. Levan 20 anos pedindo. Eu creo que agora sí. Al menos tenernos un poco de respeto. Tiñamos o plan POL, plan operativo local. Non poñan excusas, menino. No. Mire, vostedes. Pero que escoiten unha cousa. O plan operativo local, se chama claro. Sí, perdón. O plan operativo local, nós damos prioridade aos saneamentos estes días que estaban ao lado do río, que estaban tirando de desagüe directamente todo. E despois, cando íbamos, porque agora tamén se dicen que estábamos priorizando nos núcleos nas municipales, nos servicios, nas carreteras municipales, unha vez que terminamos, empezamos nas trilhas, nada. Pero claro, se a capacidade presupuestaria hai que enfermar é aquí, Pero non se dá para todo. Pero se vai a un lado e para outro. Pero como van? Mira, o do 26 de maio, me pasa aquí a compañera Encarna, a línea de axuda da Xunta. La Xunta pone a disposición de los ayuntamientos ayudas para mejorar sus redes de abastecimiento y saneamiento por importe global de más de 5 millones de euros. Ustedes solicitan, claro, desde o mes de maio, ustedes solicitaron ou miraron algo disso? Esas eran as axudas pequenas, hai que ir a... Pero non pequenas. Hai que ir a... cartas, cortan cartas de Pero entonces ten que pedir 1 millón de euros para o Castillo, pediron claro. Se lle fai falta 1 millón de euros, pediron para a Lei da Auga. Claro, que te pides, non nos dan claro. Pero non pidiu. Pero vamos, Pidiu. Mais estamos antes. No. E despois unha cousa, o de priorizar o acceso ás vivendas, despois falaremos deso. Pero é que levan 30 anos e non deron acabado, porque ainda hai vivendas que non teñen un acceso digno. Non teñen de ter. Cando acaban de facer as pistas, teñen que volver a empezar a facelas por outro lado. Ahora cerrouse o plazo, o 29 de junio. Ahora a ver, bueno, queda dito. Y que después de esto que se dio, eso no es otro ritmo. Lo que tenéis es una desidia de no hacer nada. Una desidia de no hacer nada, pero cobráis. Por favor, hay que trabajar un poco. Costan cartos os caminos. Pero vamos a deixar. Vamos a deixar. Queren un edificio con 100.000 euros para o traído da auga? Sí, pero hai Primeiro hai que solicitar a axuda. Vostedes non solicitaron ninguna axuda. Ni unha. A Xunta de Galicia para iso. E a Deputación de Lugo en 20 anos solicitaron un convenio de 90.000 euros para Villarquite e para... Houve máis, houve comunidades que pediron directamente. Pediron. E logo San Martín, que problema teñen ustedes con San Martín? Hai 20 anos que levan pedindo. E con San Pedro, e con Dumia. Pero houve comunidades que... E con San Tomé, sempre melloras nas cidades. Porque a administración son pequenas melloras, son cantidades pequenas. Quedou claro, efectivamente. Pero hemos pedido y nos han dado. Hemos pedido a nivel personal y nos han dado. Pero si no lo hubiéramos pedido, no nos lo hubieran dado. O ese punto. A ver, A nosotros no lo han dado. Nos, antes de... Yo como se La Diputación, pero hemos pedido con la comunidad de vecinos. Ahora las traídas. Na Xunta, en cada Eso hai que publicar. está na mesa de medio cuadrado. Para a Xunta. Pero teñen que se mover vostedes, que son os que gobernan. Pero por favor. Por alusión. Estuvo aberto o plazo hasta onte. Máis de 5 millóns de euros
para traídas pechouse o día 29. Claro, é verdade que non a Xunta, pero o Concello é o que ten que pedir a axuda. Se o Concello non a pide, a Efectivamente. Nós Xunta estamos non pode pedindo facer nada. un convenio especial. Convenio especial, pero para eso hai que pedilo, non o pediron, falando aquí. É máis, pediron unha subvención á AGADER, a Xente Galega de Desenvolvemento Rural da Xunta de Galicia, de 102.000 euros. E concedeuselles. Podían pedir para unha traída de auga? Non, pediron unha pré-acondicionado Castillo, que non faga falta. Para potenciar a cocina, claro que fai falta. Pero por que non a pediron logo unha traída de auga? Non, porque non hai interés. Tienen interés. Tienen desidia de la Fernada. Claro que se podían pedir, claro que se podían, pero... Hablamos de 5 millóns de euros, esos son 15.000 euros por Concello de Galicia, é dicir, que con eso non se vai a manter. Pero claro, hai máis a Sí, pero os 15.000 que non pediu o Concello xa son 30.000 para outro. Se nós non a pedimos... Primeiro hai que solicitarlas, e despois falamos. Primeiro hai que facer o que traemos hoxe aquí. Hai que estudiar, facer un plan técnico, elaborar un plan municipal, e ver canto costa cada traída, e despois ver o tipo de axudas que hai, e o traballo hai que facelo ben. Para facelo ben hai que ter interés. E non o teño. A ver, eu falo, se queredes xuntalas, vamos a ler ese punto a ver se vamos a executar con carácter prioritario urgente as operacións necesarias unha vez recibidas axudas e convenios con outras administracións para garantir o abastecimiento continuo de agua. Elimínase San Madrid porque se poñen todos os pueblos a mirar igual, estudiando a mellora tal, eso sí que non. Non, vamos poñer os cuadros que realmente teñen que se presentaron escritos. Pois sempre vamos poñer os 5. E añadir tamén co compromiso de que o Concello de Cervantes, no momento que, o sea, que se abra a línea de axudas, que solicitará axudas para traer dados, e que tamén solicitará tanto, bueno, vai entrar no primeiro punto, solicitará tanto a Xunta de Galicia como a Diputación de Lugo, a parte das axudas que pode haber, pois o convenio interadministrativo, pero que se comprometa tamén. Mira, eu penso que... Pero a Xunta e a Diputación, as dúas, porque necesitamos mínimo de carácter urgente, mínimo 5 Penso treinos. que ten que traerlo antes, nos pegamos máis tempo. A línea de axudas tamén. A línea de axudas tamén. A ver, con eso un pouco facemos. Fai Hai un moi convenio Pilar que botou unha mão de verdade para poder traer a Pero vostedes piden convenios especiais para os arreglos de caminos. Pídenos. Aquí piden convenios especiais para os arreglos de caminos. Ben, aquí piden axudas para os arreglos de caminos. Sí. Pois o mismo, hai que facer das dadas, o mismo. Xa está, non é máis. Pero convenios especiais son as dúas cousas. Todas as palas acá. Correcto. Se non se fai para os caminos, tamén para as traídas de auga. Que é posible. E os que solicitamos antes, pois teremos máis dereitos. Si te puede leer... Lo que quedaría, Sí. no tengo muy claro lo que A quedaría, ver, o sea, sí. lo tengo claro, pero que es la de... Los dos, tenemos por ahí. Y el libro de los puntos estos a la Pero nos pedimos eso, ya mayores. Vale, entonces tenemos los puntos de la del PSOE, más los puntos de la del PP y una modificación de ejecutar con carácter prioritario urgente, nada que siga esas acciones y convenios y todas esas administraciones, las actuaciones necesarias para garantir el abastecimiento continuo de agua en todos los pueblos, estudiando a mayor solución técnica. Creo que los pueblos van a nombrar ese tipo que son los que realmente... Es un carácter que prioritario. pode ser añadir outros. E outros, Sí, os 5 e outros. E outros. Estos serían os prioritarios. Sí, sí, correcto. Estamos de acuerdo en eso. Entonces serían los 3 puntos de la del PSOE y todos los puntos del PP con ese cambio. Exacto. Entiendo, ¿no? Vale, está os 2 puntos pasados.
Bueno, votamos. Votamos. Sí, votamos. Perfecto. Vale, pasamos ao o 6. Moción do Grupo Municipal do Partido Popular relativa... Esa xa xuntamos. É a 7, perdón. A 7. Moción do Grupo Municipal do Partido Popular relativa á gestión do Concello de Cervantes ao convenio de xestión da biomasa nas faixas secundarias de protección. Bueno, esta proposta que traemos sobre a cesión do Concello de Cervantes ao convenio da xestión da biomasa nas faixas secundarias para a prevención dos incendios forestais, pois é unha proposta ao igual que as traídas de auga que levamos 3 anos que vai a legislatura traendo a pleno e vostedes sempre votaron en contra. A ver se hoxe hai suerte e conseguimos revertir isto. Resulta absolutamente incomprensible que un concello como Cervantes, cunha enorme superficie forestal e cun elevado risco de incendios, continúe sen asinar o convenio para a xestión das franxas na protección das aldeas. Cervantes, isto quero que o sepan todos, creo que xa o dixamos, pero quero recalcalo, Cervantes é o único concello da montaña lucense que sigue sin adherirse a este convenio. É un dos 5 concellos de toda a provincia que ainda non o fixeron. É dicir, Pedrafita, Nave de Suarna, Bezarreá, Nogai, As Nogais, Baralla, Maleira, Monsagrada, todos, absolutamente todos, asinaron, firmaron o convenio para limpar os outros pueblos e outras cousas que lerem depois que trae beneficio firmado. E ninguén os obligou, estes concellos non os obligou, firmaron por algo sería. Vostedes que queren facer? Que se equivocaron todos eles? Por favor. Mentre prácticamente, como digo, todos os concellos de Galicia decidiron aproveitar esta ferramenta para mellorar a prevención dos incendios, o goberno local de Cervantes decidiu quedar parado. A pregunta é inevitable. Por qué? Por que sempre chegamos tarde? Por que Cervantes ten que aparecer sempre na lista dos concellos que nunca fan os deberes? Este convenio permite actuar nas franxas de protección, incrementar a seguridade das vivendas e reducir o risco para a poboación e colaborar, ademais, coa Xunta nas tarefas de limpeza na prevención dos incendios. Porque non me veñan agora co cuento de que coa Xunta é que ten que limpar, claro que ten que limpar e xa o vai. Pero igual que a Xunta ten que colaborar cos concellos, os concellos ten que colaborar ca Xunta. Pero neste caso xa non é colaborar, neste caso é que é unha obligación dos concellos manter limpo, que é competencia municipal. Pero bueno, negarse a asinalo é renunciar a unha oportunidade que xa aproveitaron, como digo, casi todos os concellos de Galicia. É increíble. Vostedes votan unha e outra vez en contra da proposta que trouxemos a este pleno para que o Concello asine o convenio coa Xunta e con SEAG, que é a empresa pública que xestiona, que leva a cabo estes traballos. E ao mesmo tempo, isto é curioso, e ao mesmo tempo vemos que aquí o que cobra o soldo do alcalde, o concelleiro Miguel González, bueno, e o goberno local, dicen, publican e andan dicindo que adecentaron un local para que as brigadas de SEAG viñan para Cervantes. Maravilla. Claro. Genial. O traballo. É que vostedes empezan a casa polo tellado. Explico. Non se dan conta da contradición de todo isto. Mire. Como pretenden reclamar brigadas para o noso concello cando rexeitan adherirse ao convenio que precisamente prioriza que esas brigadas poden vir para aquí? É surrealista. Eso que explica isto? Xestión cero. Cero. Ocurre sin urbano. Enténganse que os concellos que están adheridos poden ter brigadas de SEAG, que este ano van montar. Pois vamos a adecentar o local para ter brigadas. Perfecto, chapón. Moi boa idea. Firmamos todos. Pero o problema é que non se fixeron os deberes. Para facer eso, para que as brigadas poidan vir, hai que estar accedido, porque se Navia, Nogales, Pedrafita, calquera dos ayuntamentos piden que vayan brigadas para aí, teñen preferencia, teñen prioridade. No, está un castigo.
Non, é un castigo. Están castigando vostedes os veciños. Exactamente. Isto está grabando. Están castigando vostedes os veciños. Unha responsabilidade da Xunta de Galicia que non a quere acoller, que debe cagar todas as competencias aos concellos. Eduardo, É da Xunta. o discurso ese xa non é Non, o discurso ese é real. non hai no compra. Iso é real, que o cumple o dixen, non é a verdade. Mira, iso durante moitos anos. Que pueblos melloraron destes que están Durante que pueblos melloraron? Que pueblos Que melloraron? pueblo millonario. Sí, Carlos Rozano. Pero pregúntelle, pregúntelle a Pedrafita, pregúntelle a Alcalde, pregúntelle a Baralla. Que pueblo en Pedrafita? Que pueblo? Pero pregúntelle ao alcalde porque firmou o convenio. Pero que pueblos? Pero pregunte, no, a mí preocúpame Cervantes, non me preocupa Pedrafita. O que me preocupa é que as brigadas, ao mellor non pode vir. Tú estás criticando porque non Claro. nos adherimos a Sí, isto. estou criticando. Porque un dos problemas... Pero que pueblos hai? Un dos problemas... Pedrafita, Nogales... Sí, en Pedrafita, Nogales e Paro, e van seguir limpando, porque están adheridos ás... Están adheridos... Pero que pueblos? Pregunte vostede ao alcalde. Que pueblos? Ningún. Limpiar os escolas. Ningún. O sea, en Pedrafita tampouco limpan as aldeas e fan nada. Ningún. Que pueblos nacional? Ningún. A ver, vostedes, aquí o propio Tú estás criticando o portavoz socialista reconoceu que antes ou despois se van ter que adherir. Se van ter que adherir. No, no, señores. Pero ustedes que son máis listos que o resto do Concello de Galicia. Se firmaron todos. Sabemos os problemas que Firmaron todos. Firmaron todos. Deixen o discurso ir en contra da Xunta de Galicia porque eso non lles vale. Non lles vale. Que contentos están Non cada lles vez vale. firmado. Non lles vale. Di que che diga a verdade. Que contentos Están contentos porque siguen aí. Siguen aí. Sacaron... Poden. Mire, vostedes o que non poden é seguir engañando a xente. Porque, mira, vostedes aquí poden... Non dicimos a verdade. Mira, os veciños Non poden... dicimos a verdade. A pregunto é, se Sí. o sistema de prevención de acierto de incendios en Cervantes, cortafuegos, pistas, Sí. deus algún golpe este ano. Sí. Dime dónde, que está todo sin limpiar. Estás limpa- Vas a Pero Navia, mire. vas a Navia, vas a Fonsagrada, e está todo limpio. Mira, acabas de delatar, Eduardo. Ahí está, porque están adheridos. Están adheridos al plan. Sí, señor. Mire, acabas de retratar. Mire, escucha su compañero. No, señor, é para todos. É para todos. Pero chamas así, mira. Como vostedes, nin se preocuparon en ler o convenio, que é que é insultante. É que, perdona se me poña así, me insulta que lle falten o respeto aos seus vecinos. Vostedes non leen o convenio, porque o convenio chamase así. E Eduardo acaba de dicir Que veis montando un montaje a ver que non cree. Si es el concello más pobre de Galicia, pensad por qué es el más pobre. Porque algo no hacéis bien. Eduardo. Porque as pistas e os cortafuegos. Eduardo. Qué penoso. Vale, vale, aquí. Pero Eduardo, Eso non son francas. mire. Cervantes era o concello más pobre. ¿Por qué? Perdón, Non son francas. Eduardo, escúchame, tú eres un tío coherente. Sí, a por eso digo. Pero por eso, entonces, eu pídolle por favor que fale co resto de compañeiros. E o que acaba de dicir, lle lo poña en imágenes e con documentos que fago. Digo, mira, pois, é que o convenio, mira como permite. Mire, o convenio permite que a actividade da Xunta xa tiene unha actividade para ir. Despois, podemos firmar convenios directamente onde están, por eso a Fonsagrada ten os cortafuegos limpos, e por eso tal. E aquí ven o limpar, claro que ven limpar, pero ten prioridade os que firman o convenio, por eso quere a Xunta que se firmen todos para captar fondos europeos e que poder darle servicio a todos os concellos, pero non queren. Aquí cae unha reserva e aquí non se vai limpiar nada. No, que va. Pero como que non se vai limpar? Estáse limpando. Non se está limpando. Estáse limpando. Estáse limpando. Estáse limpando. Gracias. Hostia, pero máis é o motivo, non sei. Eduardo. Que a realidade, sí. Eduardo, deixemos de engañar a xente. Non digo mirando. Cuando antes cada Pero acaba, mira, está todo grabado e aquí están vecinos. Acaba, tú traicionou tu subconsciente, porque ao final sabes que temos razón, pero bueno, queres defender a postura do teu equipo, parece correcto, pero oitamos veciños, bueno, xa sempre, pero hai que poñer os vecinos por diante. Estou dicindo a verdade, Óscar, é verdade. Pero por iso pedimos... Eso non ten nada que ver, Pero por que non queren firmar o convenio?
porque xa explicamos moitas veces cuál eran os problemas. Nos ya che contestamos. Os problemas parece é que a Fonsagrada teñen, según eles acaban de dicir, a Fonsagrada Navia ten os cafarelos e os camiños, Cervantes non. Xa levamos contestando varios. Isto pasou igual, mire. Os problemas que cae administrativos dentro do Concello. Por que non explicas tú eso aos vecinos? Expliquei, eso non fai falta que yo lo explique, porque os aplique. Que poñan funcionarios para tramitar todo isto dentro do Concello. Jesús. No, Jesús non. É verdad. A xente dos administrativos que hai no Concello están cargados de traballo. Se les metes eso... Pero a ver, que é unha persona... Ahora que tenemos os funcionarios do Concello, a ver, por favor, por favor. No, Eu, se me permite... É risorio. Se me permite, e con isto termino porque non quero alargar máis, volvemos ao de sempre. Néganse por sistema. Negáronse que Estrela de Auga 3 anos, hoy conseguimos aprobar unha moción. Hoy conseguimos aprobada. Esperemos que a leven a cabo. A ver. É que con isto vai pasar o mismo. Pero a mí con isto vai pasar o mismo. Que nos van dar a razón, pero xa é tarde porque perdemos moitas axudas e perdemos moitos beneficios que, por desgracia, pois non se están levando a cabo. Pero bueno, eu, para terminar, se me permiten, e se verdade queren brigadas en Cervantes, dinamizar o Concello, manter limpas as nosas aldeas, voten a favor desta moción. Non fagan outra vez, como fixeron durante anos, como digo, votar en contra das Estrelas de Auga e despois ter que recuar. Hoy recuaron, alegrámonos. Porque, insisto, se aproba eso, despois a xente está obligada a limpar as filas. No, obligada xa está. Obligada. Eso é o que hai que facer. Eso é o que está obligada. Eso é o que hai que facer. Obligado. Pero Obligar a xente a limpar as Pero filas. se se queren limparse, nadie les quita. No, eso ten que ser un Pero despois é obligación. Eso ten que ser Pero despois pode haber sancións. O cubrir a limpar as filas ten que ser un municipio. Pero es que los de Navia obligan y me parece bien. É verdad. Y me parece bien. Sí, señor. Venimos aquí porque somos la cola de Galicia. Pero usted se ten unha finca, nadie quita de limparla, de pagar gana. Pero es que yo estoy de acuerdo. Despois vai ter a obligación. Pero que obligar. A obligación ven agora. Pero a quen lle quita de limpar? Pero é que se saltea o convenio. Que baten unha Todos orden os tes unha obligación. de limpiar as Se ten filas. unha tráfico aí, poden te multar. Pois os jornais poden te curar. Claro. Claro. Os teus te poden curar. Claro, pois por eso, pois hai que traer as axudas para aquí, hai que traer os médicos para aquí, hai que traer a Guardia Civil As para aquí. axudas para que te denuncien. Non. Bueno, pero non ten axudas. O sea, No, as axudas non. As axudas non dan ningún. Pero que axudas hai no pueblo? Pero que axudas hai nos concellos adquiridos? Un debate absurdo. Pero todo din a min, pero é que pueblo limpio. Non se digo eu, dixo o Eduardo. O que non limpia Pero entonces que levamos a Piedrafito ou a Nogales ou onde queiras e preguntarme que pueblo limpar. Vostedes sigan pola línea que mira, eu non vou discutir aquí, eu que quero meter por vecinos, vostedes siguen se negando. No, pero Alá, que pueblo limpar? as brigadas son mellor que limpar aquí, como Navia, mira, como Navia ou Pedrafita, calquer concello, non sei, calquer concello, pida as brigadas de Seara, para ese concello van ir, porque teñen prioridade, porque está firmado un convenio. E Cervantes vai quedar sin eles. Eso por un lado. Segundo, como estou dicindo, O que non limpian barco. os particulares están, e o Concello está obligado, estamos obligados, hai unha lei, a manter as franxas de seguridade limpas. Vale. Eso é igual. Que estés adherido ao convenio ou non. A obligación é igual. E a sanción teila igual. Cal é o problema? Deixa-me terminar, despois fales tú, por favor. Hay que informarse. Cal é o problema? Cal é o tema? O que é a cuestión? É que se estás adherido ao convenio, primeiro, o Concello recibe axudas para limpar, que manda brigadas, manda tractores, e segundo, que os particulares que quieran solicitar tamén que lle limpen a finca, pagan Una miseria. Unha miseria. Por eso Navia, por eso tal, fai os cotos e todo eso, teñen todo moito máis limpo, porque poden tal. Deille esta ferramenta aos veciños, firmen o convenio, aproben, vamos a aprobar esta moción. Limpiéñelo eles por E vamos para diante, vamos co resto de Galicia. Eu ando por moitos municipios. Pero vayamos co resto de Galicia, vayamos cos concellos limítrofes que nos levan anos de ventaja. Ando por moitos municipios que non vivo un pueblo de mellorar. Pero están todos adheridos, Pero e e non sempre fora, non sempre no, todo no, autovía no, isto no. Convenios no, nada no, traídas de agua no, por favor. Si somos el concello más pobre de Galicia es por algo.
Pensároslo bien, que non nos engañáis. Xa te contactamos varias veces. Despois vou facer unhas puntualizacións que vamos a ver, o convenio é moi insuficiente. A Xunta elige as parroquias que se subvencionan non ten, é dicir, non hai compromiso ningún de meter un ou meter tres. Iso é o primeira deficiencia do convenio. É dicir, entonces pode meter unha, pode meter tres ou pode meter ninguna, porque ten, é dicir, no convenio non justifica as que mete. Despois, o que andan, sí, a obligación hai, pero cando se faga así, vanse a perseguir máis os que non limpian. Nas parroquias, cando deixen de subvencionar, e cando deixen, que eu conozco a miña zona, que son Torense, que está así, cando chega, non hai quen desbroce, non hai a quen contratar para desbrozar, e teñen un problema deso, a ver quen desbroza aquí e que empresas desbrozan aquí, porque despois, senón, na parroquia onde non o faga a Xunta, primeira segunda. Segundo, ten gastos administrativos moi elevados. Nos contactamos, porque si contactamos, e tomamos en serio, un concello próximo, e gobernaba o vosso partido, comentóunos un ano que gastou 10.000 euros en mandar certificados de propietarios que non localizaban. Aparte dun administrativo casi dedicado a eso. Eu sei, eso. Entonces, eso é unha carga máis para o Concello. O Concello vai ter que asumir todos os desbroces, porque ten a obligación de asumir todos os desbroces normal. Pero os veciños queren que o Concello traballe, ou non? Vostedes que queren? No, está siguiendo un poco de la ley. Pero non queren eles. Mire, se me permite, Luis, vostede dice que un concello tamén aquí do Partido Popular, non son o mesmo color, e dixeron caramba. Entonces, o que queren fain caso, claro, e non poden pensar que todos os que falei de lado, que temos falado disso, e non poden pensar teñen todos os inconvenientes, hai moitos inconvenientes. Home, o primeiro inconveniente é que o Concello ten que traballar. O Concello ten que andar. Entonces, ese é o primeiro inconveniente. Un Concello ten que, como o noso, eu calculo que vai ter que dedicar unhos miles de euros, porque se son 10.000 euros, un administrativo e tal, con eso faz unha treira de agua, agora que estamos falando. Eso, sí. Pero que terá que ver o concello de velocidade? Pero que terá que ver? No, dinheiro limitado. Pero é un convenio á parte que non ten nada que ver con agua, pero non deixen de engañar os vecinos. É que a mí isto me insulta. É un convenio á parte, pero o Concello ten que dedicar dinheiro. Pero que non! No, non pon nada ao Concello. Vamos a ver. Non pon nada ao Concello. Pero según esa regla de 3, xa me estou cabreando, según esa regla de 3, vamos a ver. Pero vamos a ver, según esa regla de 3, por que comprar un castillo? Por que comprar un castillo? Porque pagou a Diputación. No, señor, pagou 90.000. Ustedes 60.000. Ustedes 60.000. Por esa regla de 3. Casi a totalidade. Por esa regla de 3. Por esa regla de 3, ten que comprar un castillo. Sabes que no. Tú sabes que é unha vergonha. Pagou o 93%. Luis, tú sabes que no. 93%. Tú sabes que no. É unha vergonha. O señor sabes tú que no. No, tanto que no. Tanto que no. Por favor, Despois é un inmueble, como dicen Carla, que hai que mantener. Hai que mantener, que ten un coste elevado. Espera, el Concello. Pero é o Concello, pois, as casas son dos vecinos. Ya se encontra o castillo non ten sentido. As casas, escuite, Eduardo, as casas son de vecinos, e se lles arden, tamén que queren as casas. Mire, non vamos a tratar máis isto, porque antes ou despois van a firmar o convenio, van a firmar, porque van a dar cuenta. É tan dura, sin que te vamos a obligar. No, obligar non, obligar que va. Se amenazar e quitar a 30% do... No. Mire, vostedes van de víctimas sempre que a Xunta de Galicia. Eu vexo que todos os concellos, casi todos de Galicia, firmaron o convenio. Vostedes non. Sigan a remolque. Sigan. No, pero sigan. Estamos aí. Pois sigan. Os veciños verán se está ben feito ou mal feito. Que decidan eles. Eu veño aquí, nos vimos aquí, que as ideas moi claras. Claro. E vostedes teñen as moi claras en contra dos vecinos, por tema partidista. E iso é unha pena. Cervantes é unha pena que estea en situación polas ideas
Tan partidistas que tedes. Tan É unha partidista, pena. hombre, por favor. E xa está. Por favor. Terminei. Este grupo de goberno non ten idea partidista. Porque o convenio... Non falan de argumento como dices tú, Partido Popular, Partido Popular, Partido Popular. Porque somos o concello máis pobre. No Ayuntamiento de Ferrol ten que haber... No, é que de feito non ten Ayuntamiento de Ferrol ten que haber política, joder. Pero non teñen nin Hai que hablar página, das cousas ni crearon por lo que fixeron un programa electoral, ni fixeron nada. Perdón, Programa electoral. perdón un segundo, perdóname alcalde, se pode dicir. Alcalde. Robo vos a ustedes que non interveñan. Ya te contestamos. Vamos a ver. Para hacer un convenio hay que hacer un plan de incendio. Y este año para hacer un plan de incendio. Para que ven, miraremos, estudiaremos un convenio. Porque había que hacer un plan de incendio de emergencia, ¿no o no? Que sí, menino. Y después ya se verá. Nos o que pedimos é que o firme. Y dixemos que o das Pazas, antes non era competencia municipal, foi algo que se foi xunta de Galicia, porque eso está fora do núcleo, normalmente por abandono do núcleo, e aí era moi grave, e esa era competencia da xunta de Galicia, non dos bombeiros. Pero vostede, pero menino, a que o trator do ayuntamiento nalgúns pueblos limpo o redor? Nalgúns pueblos limpo o redor. Quen? O trator do ayuntamiento. É limpar unhas pistas forestales e outras non. Por qué? Limpiamos todo o que podemos. No, claro, pois para poder máis necesitan a axuda da Xunta de Galicia. Non, porque senón así só van a limpar o que lles parece. Como hai poucos incendios, o mellor non pon ninguna prioridade. Hai poucos incendios. Ten que pagar os vecinos. Hai poucos incendios. Chegou o povo non da sete, que ten un máis do alimentario. Pero despois a Xunta de Galicia de De momento, listas ao monte, toquemos madeira, que temos suerte, que é un concello. Mira, o ano pasado, As aldeas Carnero en Villamartín de Valdeorcos, en Petín, en Carballeda, todos os concellos estaban a Galicia dos Faros. É dicir, que non é a panacea. pero non hai que estar dicindo eso, non hai que estar dicindo eso, porque non cheguen as silvas á porta das casas e hai ferramentas para poderlo facer. Este ano enviamos o plan de incendios, máis ben que o plan de incendios de emergencia, e o ano que ven estudiaremos o convenio. Estudiado. E non vamos a estudiar co ano. Hai que estudiar para que axude a ver Os concellos de toda Galicia levan anos adheridos. Eles dicen que po ano que van a estudiar a ver. Bueno, en fin, está todo dito. Non sei se votaron, non solicitamos que de forma inmediata se adira ao convenio. Non sei se o van facer ou non o van facer. Vamos a sacar o plan antes do Vamos a incendio e o plan... Van a votar en contra. Por a mí vamos a votar en contra. E despois, xa se verá. Qué bueno. Perfecto. Vale, pasamos logo a... Bueno, hai que votar. Hai que votar, non? Nos a favor. Hoy, promoción do Grupo Municipal do Partido Popular relativa ás solicitudes dun convenio interadministrativo coa Diputación Provincial de Lugo e a Xunta de Galicia para o avanzo e posta en valor das fontes de Bustelo, Trabado, Vilacún e Chauvilarín. Bueno, primeiro pido disculpas porque a veces sí que teño que reconocer que eu levo moi ao terreno personal, pero moléstame que non se fan as cousas como creemos que hai que facer, pero bueno. A solicitud, a moción que traemos hoxe aquí é para solicitar un convenio interadministrativo tanto a Diputación de Lugo como a Xunta de Galicia para o arranxo e posta en valor das fontes de Bustelo, Trabado, Villacún e Chauvillarín. As fontes forman parte do patrimonio histórico, cultural e etnográfico do noso concello, ademais de contribuir a un importante recurso para os veciños gandeiros e visitantes. A día de hoxe, as aldeas de Bustelo, Trabado, Vilacún e Chauvillarín presentan un estado de deterioro debido ao paso do tempo e a falta de actuacións de conservación, o cal precisan intervencións para recuperar o seu correcto funcionamento. Tanto a Xunta de Galicia como a Diputación Provincial de Lugo contan con diferentes líneas de colaboración para os concellos, líneas especificamente para arranxos de fontes, o cal, bueno, pois, se non se solicitan todas as axudas posibles, resulta un inconveniente. O máis chamativo para nós é que sabemos que isto ten unha solución. Este mesmo ano, grazas ás axudas da Xunta de Galicia que vostedes solicitaron un arranxo para as fontes de Vilar de Ferreira, Quindouse, Vilaquinte e unha para Pradela.
Iso demostra que existen líneas de axuda cando hai vontade, pódense facer cousas. Por iso preguntamos, se cada ano se solicitase o arranxo de 3 ou 4 fontes, como se fixe nesta ocasión, estaríamos debatendo hoxe por estas fontes de Bustelo, Chavi? Non, seguramente non. O problema non é a falta de axudas, o problema foi a falta de planificación de iniciativa durante anos. Porque, precisamente, na línea de axuda do ano pasado, perderon unha subvención porque a fonte de Pradela, meteron na fonte de Pradela e non a fixeron, daban 6.000 euros, porque a fonte non tiña auga. E perdeuse. Tenen que secar, Claro. non sabíamos que secar. Claro, entón perdeuse. Entón, por eso digo que hai que fazer un estudio técnico antes de pedir as axudas. Vale. O que pedimos hoxe é precisamente que se corrixa esa situación e que ningún núcleo teña que esperar máis tempo para ver arranxadas estas infraestructuras. Por eso, traemos esta proposta na que solicitamos á Corporación deste Concello elaborar unha memoria técnica que recolla o estado actual das fontes, as actuacións necesarias e unha estimación económica das obras a realizar. E tamén instamos ao Concello de Cervantes a iniciar as xestións necesarias para, se é posible, tamén solicitar un convenio de colaboración coa Deputación Provincial de Lugo e coa Xunta de Galicia destinado ao arranxo e restauración e posta en valor destas fontes en concreto, Bustelo, Trabado, Villacún e Chao Villatín. Estamos a falar que sería un convenio que seguramente non faría falta que pasase dos 30.000 euros. Unha cousa bastante asumible tanto para a Xunta de Galicia como para a Deputación Provincial de Lugo. Pero claro, para eso hai que pedilas. Agora en Xanic abrense as líneas de axudas. A Xunta de Galicia e a Deputación. Agarramos que vostedes soliciten, polo menos, algunha axuda para algunha destas aldeas. E tamén, paralelamente, que se pode facer, soliciten convenios tanto a Xunta de Galicia como a propia Deputación de Lugo para arranxar fontes. Solicítenos. E cando soliciten, dé conta aos vecinos. Dicen, mira, fixamos esta solicitud. Despois, a Xunta de Galicia nega ou a Deputación nega, tamén non teñen que saber. Esas dan tamén. Pero primeiro hai que solicitalas. Estamos de acordo? Por iso é o que pedimos. Perdona, que hay un sanitario en la mesa y que sepa el sanitario de la mesa que en Chao de Avilarín no tenemos fuente. No es que no tengamos fuente, no, que eso es lo de menos. No tenemos acceso al agua porque hubo una barroncada en enero y por culpa de la barroncada no podemos coger el agua. Sabemos la situación. Desde enero que estamos detrás del tema. Vamos a ver, una puntualización. El público, que ya han dejado, no puede hablar sin el permiso del alcalde, porque el público no puede hablar en el pleno municipal. Pues, entonces, yo, en vez de tanto comentario, siempre se les ha dejado hablar, pero lo normal es pedir la palabra primero. Bueno, pues perdón, pido la palabra, pero que quede claro, que con esta calor estamos sin agua, la tenemos que comprar. Vale, vamos a ver. O ir buscar algo. Se están arreglando fuentes, y se han arreglado fuentes varios años, y se han metido todos los años. Este año va a ir Villaver y Osvaldo. Claro, en Villaver ten unha, non sei... Y estas estarán en la lista e irán los próximos años. Claro, y a orden de prioridad. Le estoy diciendo que no tenemos agua, Sí, que la tenemos que comprar hoy en otro pueblo. Si hay otros sitios que tampoco. No, pero este informe aunque se vea, pero no tampoco la fonte Las abarrotada. fuentes no garantizan la potabilidad, vamos a dejarlo claro. Es decir, las fuentes todas en principio no se puede beber. No, es por responsabilidad de ellos. No están cloradas y no, pero aunque las hubiera, es decir, es que estaba diciendo, las fuentes sanitariamente no se puede beber. Que nos cae una barroncada, te estoy diciendo. Eso es verdad. Y no tenemos agua. Que eso non soluciona, despois cada un fai o que quere, pero eso é en principio. Segundo, as fontes van a arreglar. No é o caso. Hace 4 años que la estoy pidiendo, hasta que no hubo una barroncada, quedamos sin ella, pues no hay nada que hacer, y seguimos. Y prometen que van a ir a verlo, y eso llevamos ya 2 años que van a verlo. No. Por favor, no tomamos. Hace 4 años que el ingeniero hizo el proyecto. No os toméis el pelo, por eso no os toméis el pelo. Hace 4 años que el ingeniero hizo el proyecto de esa Vamos a fuente. ver, después... Pero no se ha ejecutado. A ver, yo no sé, Chao Villarín no ha recibido 6.000 euros. ¿De qué? Un año y 6.000 euros otros para la traída de agua por una Sí, claro. Entonces, sí viene algo para traída de agua. Sí, claro que viene.
Por eso digo que existen, hay que pedirlas. Sí, pero a asociación de veciños tamén o dá a Diputación, que non vai para... Pero tamén os ciudadanos, tamén a Cervantes. Sí, pero tuveron que os veciños molestarse porque non hai asociación e pedir. Eles fixeron o seu traballo. Sí, vale, está... Vostedes teñen que facer o seu tamén. Cada un ten que facer o seu traballo e os que se poden facer así, pois estupendamente sea. As fontes seguiránse facendo. Eu se falas, estades falando de que 30.000 euros de que dá para a traída de agua, para a fonte. Eu prefería que deran para a traída de agua. Nosotros hemos arreglado la traída de agua. Que se... No a fonte. Entonces, as fontes están solucionando, están dando sobradoiros, que hai que aproveitalos en eso. É dicir, entonces... Non estamos en contra, pero cuando... Luis, usted es sanitario. Non queremos que sea a vía esta para pedir as traídas de agua. Queremos que sea para pedir en concreto. Luis, usted que es sanitario, ¿usted cree que un pueblo puede tener cero fonte? Porque no puede hogar nunca donde nace? Que sí, que non pode ter, pero eso non garantiza o suministro. No, pero a falo da fonte de beber, non do suministro Pero da a fonte de beber non se pode beber, non está garantizada a auga. Sí que está garantizada. No. Sí. Bueno, pues entonces como éramos bellos de está deshidratar. garantizada. Eu tamén bebo, pero non está garantizada, a sanidade non garantiza. E hai concellos, os que eu visto eu, donde ha tido algún problema e o concello tuvo que poner todas as fontes non potables. Eso teño que ser. Pues usted faga de poña no potable, pero la tendremos que tener. Bueno, sí, que sí. O que pasa es que moitos dos hai no gobierno de Cervantes. Hace Ahora que aquí non la conoce. Hace 4 años que se hizo el proyecto, Luis. Por lo mal que estaba. Que sea potable. Y desde 4 años que el ingeniero hizo el proyecto no se puede ejecutar. Si es media hora. ¿Pero qué tiene más actividad? ¿En la traída de San Martín o la fuente de San Miguel? Yo lo tengo claro. Nosotros no tenemos agua para beber. Bueno, y los de San Martín tampoco. San Martín no tenemos ninguna fuente. San Martín es una fuente de casas hay casas sin suministro. El Estado había casas que no tienen otra agua, es decir. Lo de San Martín es urgentísimo, por ejemplo. Pues en Villavega hay una fuente bien guapa y este año fue otra. Y estoy de acuerdo. ¿Y dónde está la prioridad entonces? Hombre, es que también hay que tener un poquito de prioridad. Hay que tener un poquito de prioridad. Perdón. Estamos de acuerdo, pero non é unha moción como está. Nos tomaremos nota, o faremos as fontes, cual é o de ahora. Marca o que marca os tempos e o método é o goberno, non a oposición, porque aquí preténdenos por deberes. No, sí, conveniamente administrativo, que se pode ir a Diputación, e que non se pode. Hace 4 años. Se han dado muchos convenios. Se han dado muchos convenios. A ver, Luis. Sí. Nos non pedimos, non estamos pidiendo deberes. Non estamos... Si tú pides, non só que se van as fontes, sino o método. No, mire. Sí. Nos pedimos o que nos fai, o que nos trasladan os vecinos, eso para empezar. E, por suposto, estamos de acordo, por eso tamén Sí, eu tamén estamos de acordo en facer. Pois está, no, pero nos o que pedimos, lea ben a proposta, o que pedimos é pedir as axudas, cando haxa axudas, solicitalas. E se é posible tamén solicitar convenios. Bueno, pues entonces, que problema teñen en votar a favor desta moción? Cando haxa unha axuda, pedir... Pero cando lles toquen, o que queren dicir... Non hai que... Hai máis pueblos e habrá que mirar. O que queren dicir é que van pedir axuda, pero van pedir para onde les queiran. Sí, porque la prioridad se la pasa. No, somos un gobierno... Eso é gobernar. Gobernar. É elegir, sí. Sí, pero mira, a veces cuando non hai para todos é elegir. Gobernar é elegir. Elegir, pero un caso é gobernar, e outro caso é gobernar mal, ou incluso non gobernar. Porque elegir, cando se elige ben, é cando se elige onde hai as necesidades reales, onde os vecinos piden. Claro, vostede acaba de dicir que hai casas sin traída de agua, con unha escaseza enorme, en 20 anos non trouxeron traída de agua. Pedironas para outros pueblos que tamén lle faría falta, pero ao mellor non sei, tanta ou igual non sei, como a do San Martín, pero non se pediu para San Martín.
Neste caso, estas fontes o mismo, levan anos solicitando por escrito, que fai falta. Levamos feito moitas fontes. Pero claro que sí, pero para que facer máis. Estas, están aquí os seus vecinos. Non o pido o Partido Popular, non o pido o grupo do Partido Popular, piden os vecinos, por escrito. Se ten unha litopea. Vostedes dicen que non, que eles van a elegir as fontes que se arreglen cando eles queiran e as que queiran. Ten maioría absoluta para non facer. Ya lo sabemos eso. Falamos de eso, xa está. Temos, nosotros, Xa está, pues nada máis. que non estamos en Nada contra, máis. pero nos temos, oye, non só estas 4, Pero hace 4 años que se hizo el proyecto Benino y tú lo sabes. Hace 4 años que fue el ingeniero del proyecto. Bueno. Por el orden de la prioridad. Por favor, non vale seguido, porque senón... No, pero claro. Pero yo tengo que comprar el agua y estoy viviendo en la reserva de la biosfera. Tengo que comprar agua. ¿A qué le paso las facturas? Vale, Claro. Marisol, ahora, por favor, porque senón alargas non moito. Eu entendo tal, pero a mellor cando termino o pleno, pois, porque senón non avanzamos. Hai varios temas que tocar. Es que me parece mentira que habiendo un sanitario. Non dicimos que sí, que mira, ya me toca con la ruta y le toca. Votación ao final, Votación, Gustan más. estamos en contra. Vale, pues pasamos ao siguiente, vamos a preguntas, non? Sí, vale, o primeiro rogo traigo eu. Bueno, o Concello de Cervantes ten moitos pueblos senlleiros, pero o que queríamos destacar hoxe é o de Quindouse, concretamente, pois a plaza de Quindous, que é moito máis que un espacio público, é un lugar cargado de historia, de memoria e de identidade para o noso concello durante xeracións. Esa plaza de Quindous e o mesmo pueblo foi corazón da vida social e económica da montaña, un punto de encontro de feiras, mercados, transaccións comerciales, onde os veciños e comerciantes pois compartían traballo, experiencia e convivencia. E baixo a sombra das súas árbores centenarios medrou un pobo orgulloso das súas raíces, e aí estaba tamén ese querido Caroco, que foi un símbolo entrañable para Quindous, e pensamos que parte da memoria colectiva de todos os veciños e de todo o noso concello. Por desgracia, o paso do tempo, a falta de actuacións, que vemos que neste concello pois fai moita falta, moitísimo máis impulso, fixo que este espacio perdera parte do esplendor e da dignidade que tiña nos seus tempos, non? Por todo isto é polo que solicitamos que o Concello de Cervantes leve a cabo as actuacións necesarias para o arranxo e acondicionamento desa plaza de Quindous, mellorando tanto o pavimento como o mobiliario que hai ali, que ademais é un mobiliario de pedra e fácil de conservar, non? Porque pensamos que cuidar a plaza de Quindous é cuidar a memoria e o legado que queremos deixar e que queremos transmitir para as xeracións que veñen despois. Isto é algo que queremos hoxe. Pues se tomará en consideración. Bueno, sí, que xa o trouxemos en abril do 24, me dice Óscar, e, bueno, ahora toman en consideración, cando trouxemos aquí como unha moción en abril do 24, pois lamentamos que votaran en contra, por eso hoxe o traemos, non? Esperemos que esa consideración se leve... Vamos a ver, vamos a ver. Vamos a traer as mocións. As mocións, dices, se se aprueban as mocións, hai que facer. E a veces non hai presupuesto. Entonces, e ademais, en medio do ano non se pode facer. Entonces, cando nós votamos en non votamos que non tomemos en consideración. Tomamos en consideración. Hai moitas prioridades, E eu creo que, por non insistir, as traídas de agua teñen moita máis prioridade que a plaza de Quindous, aunque vayan por outro lado. Que poden ir por outro lado, e en un momento hai unha subvención para arreglar a plaza de Quindous, se pode arreglar, e igual non hai para traídas de agua, que é así como funcionan as administracións. Pero que se vote en contra é igual que das fontes. Non é que non se vayan a facer as fontes, é que non o tomamos en consideración. O que non podemos tomar é que somos nosos que temos que decidir as prioridades, a veces non hai dinheiro para todo, a veces hai que decidir, eso é gobernar. Va mal, porque aquí ojalá se pudera facer todo de golpe, todo a vez. Pero a veces eso, e a veces, por supuesto que a veces non acertamos. Como non somos perfectos como vos, que non somos perfectos, nos equivocámonos con moitas veces. Intentamos facelo o mellor que podamos, intentamos facer en sitios no que estás insinuando,
en sitios donde hai máis votantes, en sitios donde hai menos votantes, en sitios donde hai de eso. Exactamente. Eso é verdad. Eso é eso. Entonces, Allá. é dicir, agora, despois podemos equivocar. É dicir, por supuesto, que todos os que estamos aquí somos humanos e equivocamos. Entonces, todo lo tomamos en consideración. É dicir, que todo o que traedes, a pesar de que tal cobrices e tal, todo lo tomamos en consideración. Pasa que a veces que, pues, hai prioridades. A ver, perfectos non somos todos, e que pense que perfecto, evidentemente está equivocado. Isto trouxémolo no ano, abril do ano 2024, estamos en xuño de 2026, pasaron 2 anos, o sea, nos estamos, non é que o pidamos inmediatamente, pero ademais pensamos que concretamente para isto, e nos estivemos aquí falando cos veciños, o Concello ten unha pala, unha mini que podía tapar un pouco, e mesmo pensamos que cas brigadas que ten o Concello, pois probablemente algún arranxo se podía facer nesa plaza. É para que lle dedes unha pensada e que, bueno, Quindous ten unha festa, bueno, como moitos pueblos, pero concretamente a festa de Quindous hai unha asociación de veciños que a verdade todas se esforzan, pero a de Quindous esforzase moito, e se poidera ser que lle derades unha pensada e acondicionarades un pouco para a festa cos mesmos recursos que ten o Concello. Pedimos eso e que o pensedes. Entraremos, que non sei ahora mesmo. Outro rogo que traigo é outro que xa trouxe no anterior pleno, fai 2 plenos que nos van chegar os meus veciños da Campa da Raña, que compraron aí o negocio de Pedro e que, bueno, están facendo un esforzo para poder abrirlo canto antes, con todos os problemas que teñen de falta de xente, que temos todos, non? Que se falla a xente, pero que teñen un problema importante de luz. E entón, o único que pedían era se se podía poner un tema que xa está, que se está mirando xa me comentaron a min tamén, xa intentarase por antes que eso, que está un negocio que se queda abrir, e é lógico que teña a iluminación adecuada. Ten outro problema que nos fixeron tamén a semana pasada, decir que con estes ventos que houve e estas, parece ser que as tellas, as lousas da casa de Olada, que é unha casa ali que está abandonada, que é da familia de Gallardo, parece ser que as lousas que voan e lle chegan ali á casa deles. Entonces, non sei se podedes valorar que o Concello teña alguna competencia para pedirle a... Miraremos, pero eso, vamos, en principio é do dueño, claro. Sí, bueno, pero se pon en risco, pero claro, el amigo que me dice é que pon en risco, claro, a xente que pase por ali. Non sei quen é o propietario, eu diría que habrá que intentar localizar o propietario, pero non, en principio, falar co propietario se pode, para ver que tome medidas, e despois, senón, pois, se mirará, claro, porque iso é cosa do propietario. Bueno, pois, gracias, señora Arna. Outro rogo que traemos é que nos fixeron chegar os veciños de Castelo de Cais, que é na estrada provincial que pasa por ese núcleo, a LU 1404, a saída do pueblo hacia a dirección San Román, esa carretera que é provincial, como digo, presenta unhas grietas importantes, estáse desprendendo, incluso casi colle, non teño aquí as fotografías que olvidei entre elas, pero que te caes. Sí, e colle casi un pé unha persona. Aparte de ser peligroso, pois eso, en calquer momento derrúmbase, pois se pode instar ao vigilante da Diputación que pase por ali e que faga un estudio para ver se corre riesgo de... Que anda a Casa Fernández ou é? É pasando a Casa Fernández, xa salindo do pueblo hacia San Román. No, hacia San Román, sí. Aí anda a Casa de Pistón, non? Sí, pasando xusto a Casa de Pistón. Pero que é a Diputación, dices? Esa carretera de Diputación. Está na carretera da Diputación. Sí. Sí, eso. Entonces se pode pasar aviso ao vixante para que pase por ali. Tomar nota. É mellor vigilante. Claro, que nos trasladaron ese problema. E despois, no mesmo pueblo tamén, o arranxo do camiño que vai hacia a iglesia. En Castelo, no mismo Castelo. Ali, xusto onde se colle para a iglesia, hai unha caborca importante. E, bueno, leva tempo así. Entonces, bueno, a ver se se pode buscar unha solución, botar o cemento. Sería onde houve a botura da, non? Bueno, non sei.
pero sí, hai unha fochancada importante e o camiño está bastante mal. E bueno, hoxe tamén traíamos un rogo, pero quería os poñer David, que era desculpado porque foi unha persona que non pude asistir, que é para o arranxo tamén da estrada provincial, que xa trouxemos en varias ocasións, da LU 3505 e da 1401, que é a que ven de Navia. Non sei se noutros rogos que trouxemos quedaron de falar da Diputación, non sei se vostedes puñeron en contacto con eles ou non, que se tiñan intención de arranxalo. Para que volver a insistir, se non... Sí, a 14 de febrero xa creo que lle fixamos. Claro, que a 3505. Entón, se fan O un favor... que vai ser para Navia. Sí, pero bueno, como ben saben, hai moitos veciños do lado do Nis que salen por ali, entón, bueno, se poden tamén comentar. E despois tamén tenemos un rogo sobre a limpeza das estradas municipais, das áreas públicas recreativas e edificacións públicas. Lamentamos que un ano máis non haxa un plan de limpeza, tanto das estradas municipais como das áreas recreativas, porque podemos comprobar, ademais que os veciños non fixeron chegar, e que hai certas áreas que non se limpan. O estado de mantenimento tamén é bastante malo. E as edificacións públicas, pois, o mismo. Hai edificacións públicas ou privadas? Sí, estou falando das edificacións públicas, que é dicir o Castillo de Doiras, o Colexio de Doiras, o Colexio de Donís, a área recreativa de Villapún, que ainda que fixo unha asociación veciñal, a Concello de ali... O concepto dos anos. No, venino. A de Villapún leva anos sin limparse. Nos pedimos, rogamos... Sí, pero a área recreativa de Villapún porque non se limpa. É privada, é veciñal. Fixo, claro, é dos veciños. Pero eu creo que, como ben dicen, os pueblos están abandonados, non costaba nada de paso que pasa a brigada, poden ser hora e media de traballo, limpado. Eu creo que os veciños o merecen. Se fai un favor, non é veciño. Digo que non, pero penso que é privada. Non é privada, é dos veciños. É comunitario, é veciñal. Primeiro, as públicas. Nos pedimos que os veciños de Villapún levan dicindo anos. Vostedes levan anos sin limpar. Limpiamos algún ano, hai máis de 5 anos que nos ahora igual hai 2 anos con máis. Pero limpiamos algún ano. Pois por favor, volvan a limpar. E bueno, un robos, creo que Laura trae algún. Trae dos robos. Un é o acondicionamento que vai á estrada que vai a Villartote, que leva muchísimos anos sin arreglarse. Aparte de que leva con varios lados que incluso parchearon os veciños e que incluso se pincharon aí rodas, creo que xa vos sabedes. Esa estrada sí que está en Villartote, creo que en consideración que arreglarades o antes posible, porque xa leva bastantes anos. E despois tamén está o arranxo que hai a unha vivienda que é no Queirubá, en Mosteiro logo, do lado de arriba, ao lado do campo, non sei se vos dais cuenta que agora está alquilada, que son 100 metros, nada máis, desde o que é a carretera de Junta hacia a vivienda, que creo que xa vos pediron, incluso ahora cando espero... Onde que é o Mosteiro, onde fixeste sobre o lado, está cerca de... Onde a casa que te deu? Sí, onde está a carretera de Junta. Sí, pero bueno, xusto en frente á casa de Queirubá, xa está o camiño. Non sei se te das cuenta, que son 100 metros hasta a casa desde aí. Claro, despois tamén terían máis acceso polo outro lado, pero o que sería interesante é desde a carretera, logo desde a Xunta, o que vais agora para a Ponte Villaxán, que arreglaste esa hora. Iso está licitado xa. Vale, porque creo que... Van a facer ahora xa. Como tuveron ahora os obreiros aí... Iso está licitado xa. A licitado vai contratado. Sí, son 100 metros, como ben dice Laura, incluso xa digo, cando se arreglou a pista do globo, pois tamén se arreglou o fin, pero bueno, ojalá se... Congratulámonos de que se falta. Non. Queríamos facer unhas preguntas, vou ser breve. Queremos saber, os camiños de Vilar de Cucos, trouxemos varias veces a pleno, no que levamos de legislatura, dixeron que iban a mirar, e queremos saber se solicitaron algún tipo de axuda para arreglar os camiños de Vilar de Cucos, ou teñen previsto facelo
a corto plazo. Os camiños ou as pistas. No, o camiño do pueblo, o que vai entre as casas, que está perfeito. Fixes algún proxecto aí, ó. Non virá de grupos ainda non, non? Está en ello. Pero sí queremos los papeles. Sí. Pero ten Ya que no un pueblo, non? Sí, No, está en proyectos. está en proxecto, vale. Despois tamén queríamos facer unha pregunta sobre, bueno, a organización de eventos, un plan de turismo nos meses de verán, se o Concello ten previsto, imagino que non, porque senón xa o teria feito, pero facemos unha pregunta por si acaso. O Concello ten previsto algún que organiza o Concello, non que organiza a Diputación, nin a Asociación, nin nada. O propio Concello organizou ou ten previsto organizar algún tipo de evento ou ten algún plan de turismo para estes meses de verán? As pernas de verán, non temos as pernas de verán. Sí, pero iso é a Diputación, pero eu pregunto se o propio Concello organizou ou ten previsto organizar agora nos meses de verán algo. Preguntamos. Sí, de momento non temos pensado, mas non se vai a unha cousa. Pois sería conveniente. Bueno, a idea é que pague máis posible a Diputación. Sí, no, pero Eso é... pero iso está ben. Ya, a Xunta tamén. Bueno, a Xunta tamén. Claro, pero... Entonces, hai que ir deixando a ver se pagan eles. Despois, se non, algo farás. Claro, a nosa pregunta é que promova, que o Concello promova. Sí, algo farás. A eso me refiero. Vale, pois ojalá así seja. Despois facemos unha pregunta que hoxe nos acompaña aquí no veciño de Castelo de Cais, que tamén trouxemos a pleno o ano pasado, en febreiro do ano pasado. E saber se se aprobou a proposta, que era o arranxo que dá acceso á vivenda e foise moro ao número da casa. Que número ten? 11. O número 11. Na casa de Castelo de Cais, que creo que acudiron ali, non sei se Miguel ou algún de vostedes acudiron ali desde que trouxámonos a proposta e que deron palabra de polo menos a intentar acondicionar que poida coller un camión ou poida coller algo, porque a propiedade cae ao lado é da mesma propietaria da vivenda. Entón, claro, eles queren seguir vivir aquí, están vindo xa a temporadas, queren arreglar a casa, e levan un ano que vostedes non volveron a pasar por ali nin a dar ningún tipo de solución. E como vostede, alcalde, e os seus compañeros dicen que a prioridade son os accesos ás vivendas, esta é unha mostra de que as prioridades non son capaces nin deso, pero bueno. Si ven a vivir para aquí, sobre todo, porque, bueno, ven vivir aquí, dentro desa prioridade, como venderedes, pero xa están vindo. Os censados teñen máis prioridade que os non censados, como é lógico, como é lógico, é dicir, agora, iso non quere dicir que non se intente que teñan todos, sí, porque aí onde vive todos os días non é o mismo que está un mes, pero de todas formas, volverase a mirar. Sí. Bueno, aquí os coitou vostede mesmo a forrada de digo, é increíble. Eu se teño as casas e non me viven todo o ano, eu non digo nada. Fago que viven todo o ano, é dicir, vostedes o dicen todo. Puedo hablar, porque cuando solicitamos todo esto, que creo que hace ya como 5 años que está en tema andanza, y nuestra intención era venir y empadronarnos aquí, pero como se ha ido dilatando en el tiempo, pues al final hemos tenido que venir al Lugo y la idea era venir aquí, o sea que si lo arreglaran igual sí que podríamos cambiar, ¿no? Sí. Y además es lo que esta chica decía, 100 metros, es que no es mucho más. El trozo Si que hay mirarais, es mucho más en serio. Pero en serio, se Sí, mirará. Es que ahora, por ejemplo, es un detalle tonto y ya no digo nada más. Se han caído tejas y tal con la pedrada del otro día y es que, bueno, tejas no, losas, ¿no? Sí. Y el seguro no me pasa, porque no pasa ni siquiera un... Vale, pues... Entonces, claro, no se puede arreglar, no se puede hacer nada, yo qué sé. Vale. Bueno, se tomará en consideración y recordarlo de vez en cuando. Hombre, yo llevo 5 años, pero bueno, vendré a menudo. A veces hay que ser un poco pesado. Pero más pesadas que fuimos No hay nosotros. problema. Despois dicen que... Un día se curse. Xa o trouxemos varias veces, pero... Hai que ponerlo a punto. Pero bueno... Y hay muchas cosas y a veces pues no se puede abarcar todo. Esto es una cosa pequeñita. Sí, pero sí, ya no sí. pues a los que le vamos... Vale. Bueno, gracias de todos modos, gracias Carmen. Pedimos eu, porque de verdade, dame moita pena e moita rabia tamén que vecinos, vecinos queiran virse para aquí e teñen este tipo de problemas.
cando son cousas moi simples, en 2 anos que non señan capaces de... Xa digo, é que é unha mínima, é interés. No, aí hai unha obra, No, pero estamos de acordo que hai unha obra, pero os veciños pediron, que se acordou, que me corrixe se non é así, é que polo menos puidera o que acaba de dicir. Igual máis grande do que parece. Sabe que fazer un... Bueno, si viven aí e veñen para aí, eso hai que arreglar. Contra o veciño, eso ya... É que levan anos sin poder por eso. Sí, vale. Bueno, despois a casa chega. Bueno, pero, Eduardo, volvemos ao mismo. Se tú, eu ou calquera estuveramos na situación que están estes veciños, se quixera vir a alguén arreglar a casa, tú quixeras vir, que che entrar o botán, que tal, que che entrar ao coche... Por supuesto que sí. A ver, Eduardo, por favor. Bueno, por supuesto que sí. Pero, por favor. Por supuesto que vou pedir que me arregles. Por supuesto que sí. A que o imposto o cobrades igual? A que o Concello cobra o IBI igual? Estou che dando a razón. Pois entonces. O que quero dicir, a ver, que iso non é un motivo para vivir, porque a casa chega. Pero eles veñen, pero o que están dicindo, creo que dixeron claro, que non poden instalarse aquí porque queren arreglar a casa. E non lles entra. Entón veñen o pouco que poden porque só lles entra o coche. Perfecto. Creo que dou claro. Pero Eduardo, yo estoy empadronada, como dice el señor Luis, estoy empadronada, Rafa y yo estamos empadronados ya hace años, y he tenido que usar la casa. Que tuve que pagar un tractor que me subiera a losa desde la carretera a casa porque no me entró camión. Por 9 metros. Y tú lo sabes. Entonces no es que pidamos, es que estamos desesperados. Ya hai casas, a ver, No. Do muro non hai casa. E a miña casa, como é miña do eu permiso, e non a tocáis tampouco, dando eu permiso. Pero sei o que hai. Entonces un poquito de por favor. O terreno da Castilla, Vale. Como vamos a venir a vivir aquí? Outra pregunta é sobre a pérdida que ten a fonte de Ardevila, que a trouxemos tamén xa en 2 ocasións. Sobre? A fonte de Ardevila, que perde auga, tiña ali unha pequena fuga, quedaron de ir vostedes por ali, non sei se puderon ir, a arranxalas, e non, porque me dicen os vecinos que sigue perdendo, que por ali non apareceu A nada. fonte da Ardevila. Non sei nin onde está, e a fonte está no medio do pueblo, non? Está ali debaixo da casa do valle. Está anulada de... A ver, eu... Estaba de Zaipú. Efectivamente, é unha subvención de xunta. Qué bueno. Está pedindo por dele, eh? Sí, pero eso é o que pide, claro. Bueno, pero eso que o Concello non tiña. Algo pediu tú aquí. Claro, pediu, pero pediu tú aquí. Pero máis que dan. Pero por eso. Non dan. Ustedes sigan pedindo. Piden máis. Pidan. Óscar, tú sabes lo ben. Pidan, verá como dan. Piden moito máis do que nos dan. Dan. Moito Ustedes máis do que pidan. nos dan. Non dan todo. Ustedes pidan. Non dan todo o que... Pero pediron que traiga de auga. Ojalá. Pediron, non. Vale, pois xa está. Vale. En todo caso, a fonte da Ardevila, a ver, igual que outros problemas que estamos tendo aquí, vostede, alcalde, tampouco me aclara nada, nin se sí, nin se non, o portavoz tampouco me dice nada, e o que cobra o soldo do alcalde, que sale por aí na rede, se me dicen os vecinos que visita por aí, non dice nada no pleno, sempre está calado. Quen? Tes un portavoz? É o portavoz. Pois portavoz. A fonte da Ardevila. Pois vamos. Foron ali? Eu non fui, pero terán que... Foi alguén ali? Terán que ir... Pregunto, foi alguén ali? Sí. Pois habrá que tomar nós eles. Pois, sea quen seña, señor alcalde, ou quen é o alcalde, ou cobra o sueldo do alcalde, e por ali, por lo menos, Bueno, pois, por favor, intenten ir ao... Señor Luis, usted que é sanitario, si a mí me quitan unhas pedras de arriba, que xa lle dixemos ao alcalde, con la reto, solo que quiten unhas pedras que estamos en peligro que nos caigan na cabeza e nos maten, xa teño auga. Eu non digo de que la arreglen ahora, eu digo de poder coller a auga, que non podemos, por non quitar unhas pedras. Xa o tomaremos en consideración. Vale. Desde enero que se lo he dicho, que estaba con Beiro ao lado traballando. Vimos tamén, queríamos fazer unha pregunta, que vimos que se licitou o arranque, unha proposta que trouxamos tamén, que nos acompañan os vecinos de Souto, que se licitou o camiño, o acceso á vivenda. En Souto, queremos saber en que estado está esa axuda, se se vai proceder. En Souto non se solicitou. Soutelo? Sí, No, pero eso é Soutelo e San Martín. En San Martín. Souto, en Sabardo. Vale, e en Souto, o que preguntamos é, en Souto que foron vostedes ali, que me consta, solicitaron axuda para ese arranxo, porque estamos nunha situación similar á da nosa veciña Carmen, que tamén casi non poden ir á vivenda,
Por eso, Estamos preparando outra a memoria para facer. pois a ver se por favor lle dan xilidade porque xa digo, levan tempo cargando. Vale, e despois, A ver, que tal? despois, solicito, No, quero dicir que eu tuve aí e dixen da casa. Entraban as silvas pola porta para dentro. Me cago na hostia. O cariño que desde logo pide justicia. Pero que me pide justicia cuidar algo da casa. no tema privado, Cuidar algo da casa. No privado. As silvas saben que o camiño entra pola porta para casa. A ver, que a túa casa que tienes pedindo cousa justa, que tienes pedindo por aí cerrar o camiño, pero que xente nas silvas, todo da casa, unhas pola porta e outras polas ventanas. pero claro, según eles, non ten salud para poder desbazar e non ten tamén a mellor posibilidades económicas, o que pedía é que entrara un tractor para poder limpar. A competencia municipal... No, limpiar a casa No, digo que pode acceder un maquinario, que pode acceder tamén co coche, ten que subir andando. Pero, dixeron, xa te olvides de abaixo, que isto tan xusto, isto non é nada, abaixo non. Ten que subir andando. A ver, tú vexes ali. Pero claro, que estuve, Bien. trouxamos a moción. Fomos os primeiros sin ir. Bicho callejón cano, primeiro sin ir, non. No. Como nós que xa se fixo ali antes. Ai, sí, foron, e non fixaron nada. Fai anos. O que les pediron, o que les pediron o da casa, o que vivía na casa, dixo que non. Que ele non quería que se lle fixara a cesarea. Estes que estamos falando son heredeiros. Non deixaron, o da casa da vida non deixou, dixo que entrara para arriba. E que non está. Pois só fixeron adiante esa casa. Hai dous anos que... O sea, non é toda a culpa do tipo de goberno. Hai 2 anos que piden que se arregle. É o que é de justicia. Eu dixen, se o Ayuntamiento de Penal Antonio Alves, outros que non fala así na casa. Pero é un tema que vostedes falaron, vai un momento. Pero eu sí, non é radio, ver unha vivienda que digo, vosotros non sodaste la camiseta aquí pola casa, son servideiros. Eu que diga que se Sabes que contesto, queremos amañar o camiño para dentro da casa. Bueno, é legítimo, non? É legítimo, claro que é. Pero entonces aí podes priorizar tamén, No, pero... Aí se chegas de momento tamén o Concello pode priorizar. Pero creo que se poña en venta, que é un tema privado, que isto xa non vou alargar máis, que se poña en venta é bom. A ver, se dixera, sí. É bom que pode comprar alguén que veña unha familia para aí, pero insisto. Queremos vir os fines de semana, queremos vir á casa. E non podemos, non. Queremos a ver se agora, a ver se podemos volver á casa. Protegía, pero eso é legítimo, Eduardo. Eso é claro que sí. Pero por moitas cousas. se a prioridade son arranxar os camiños e os aceros a vivendas, queda constatado que hai... E ese todo estaba así no mañana porque non quixo o dueño, que era solteiro. E renovar tamén. Era Un solteiro. renovar tamén non quixeron vecinas. E en esta casa non mosteiro tampouco. Estamos falando só. Pero non é só os outros. Por eso digo, bueno. Continúa as aldeas, Por eso, e non foron capaces de decentar as cousas en toda a vida gobernando. Pero bueno, ten moito que arreglar. non foron capaces de botar cemento en todos os sitios, en todos os hoteles e vivendas, ou un poquín de gravilla, por lo menos, en toda a vida. Pero bueno, non quero alargar máis. Outra pregunta en relación ao convenio que, bueno, a moción, a proposta que se aprobou aquí tamén, que trouxemos nós, o 5 de febreiro do ano pasado, para a restauración dos títulos das pallozas. Creo que se fixo un estudio para o Concello se encargou, tivemos unha reunión ao Concello, que eu agradezo que me invitara Limpio Ornedo, que é a Xunta de Galicia, que é a Delegación Territorial de Lugo, e tamén a Diputación de Lugo, que non asistiu, nin contestou. Entón, vostedes comprometeronse a fazer un estudio, si cumpliron, fixeron un estudio, que creo que está en torno a 600.000 euros, pero nos... Claro, a pregunta que facemos é se o Concello de Cervantes, se vostedes falaron coa Diputación de Lugo e tamén volveron a falar coa Xunta de Galicia para ver que solución realmente se lle vai a dar a isto, porque quedou a cousa así e non sabemos nada máis. Tiñeron os vecinos a asociación de teitos de palla e trouxeron un convenio que nos parece bom. Que creo que presentaron na Xunta de Galicia, na Diputación tamén, seguramente. Que nos parece que é mellor, porque queren botar aí o penteo e peitar as pallocas ao mesmo tempo, as dúas cousas. Que non sei que é mellor, porque facerse ca palla agora é un tema... A pregunta é clara. Entonces, vostedes como organismo
O sea, van a apoyar esa proposta da Asociación de Técnicos de Ourense? Sí. Sí. Parece que é un bom proxecto se o levan a cabo. Vale, correcto. Mellor que o outro. Non Vale. parece? Vale, e despois unha pregunta que tamén é en relación a unha proposta que trouxemos o ano pasado, en setiembre, que era, e que se aprobou, que era a revisión das armas no cuartel da Guardia Civil no que se antes. Quedouse de facer unha proposta, unha petición ao Ministerio do Interior ou ao organismo correspondente. Que fixos. Claro, sí, sí. Claro, pero a pregunta, se me deixen terminar, a pregunta é se sabemos algo. Entendo que non. E vostedes teñen o proposta de levantar. Vale, pedirei polo... Sí, pero eso é, vamos a ver, eso ni siquiera é nós. Aquí cando se unha proposta, o funcionariado, a secretaria, é que ejerce esas cousas, é que manda. É dicir, que non é que vai ao alcalde e mande esas propostas, as eleccións como isto que se aprova hoxe, da augas, iso que non tramita é... Pero estamos de acordo, pero o funcionario sigue as órdenes do alcalde, non? Non, a funcionaria, en ese caso non sigue as órdenes do alcalde porque estaría delinquindo, estaría prevaricando, entonces non, eso non o fai. Vostedes acaban de dicindo, porque se aproba en sesión plenaria, claro, é a lei. Que se aproba en sesión plenaria se fai. Entón, a nosa pregunta é moi sencilla. É se vostedes trasladaron isto a Secretaría ou aos funcionarios de turno para facer a proposta. Pero se dá automáticamente. Teñen alguma contestación? Aquí hai o que estaba justo ahora, non? Vale, pois, teñen previsto volver, porque xa hai máis dun ano, teñen previsto volver mandar outro escrito pedindo pois que pasen acto, por favor, si poden volver facer outro escrito, porque creo que é un servicio importante. Non nos van a dar caso, estou ben seguro. Eu penso que, pero, por dicir que non quere, que eu estou totalmente de acuerdo. Pois o Concello son do mesmo grupo político, non dicen que tal, pois... Pero agora digo, ten algo que ver con O señor Barlasca, o Ministerio do Interior. Ese puxo o señor Sánchez, os seus. Mas aí terán contado, non? O Barlasca é o jefe de todos os guardias civiles. Mala que me fa caso ni yo. Estamos de acordo nisso. Eso é o que está pasando. Vale, pero se poden volver a mandar un escrito agradecendo. E para terminar, que é un asunto bastante importante, por ser o último, non é o menos importante, é sobre un procedimento judicial que involucra o Concello de Cervantes. É unha resolución do procedimento judicial contra o Concello nas obras dos camiños de San Martín das Cañadas. Hai 3 meses que saliu esta sentencia a raíz de que hai 3 anos, en xullo do ano 2023, comezaron as obras do mellora deses camiños en San Martín das Cañadas e que a día de hoxe están sin terminar porque, bueno, houve unha serie de problemas que nós advertimos no primeiro momento, tamén os veciños e como sempre o goberno local, o goberno socialista, caso omiso. Nos trouxamos a pleno as obras de San Martín das Cañadas e, como dixen, advertimos ao goberno local que se a empresa, porque había problemas, se a empresa non terminaba os traballos ou había algún tipo de problema, de responsabilidade, o responsable é o Concello, non a empresa. Eso advertimos. Vostedes dixeron, non van a reclamar a empresa. Sí, claro que teñen que reclamar, por supuesto. Pero é que vostedes tiñan que saber, se non sabían, tiñan que saber que se había algún problema, e xa o estaba vendo, o responsable era o propio Concello. Entón, os veciños viñeron tamén a falar con vostedes. Nos trouxamos do pleno. Oye, antes de que isto vaya a máis, ustedes veñan ali, busquen unha solución, nada. Foron ali, sí, tentaron os oídos, pero nada. Porta nas narices, outra vez, nada de nada. Pasou eso, e os veciños dixeron, mira, esta cousa soluciona, ou podemos ir ao vía judicial. Vostedes, palabras textuais, dixeron, vayan á vía judicial. Non xa, non temos nada que facer aí. Pois ben, o resultado foi que a empresa, despois de 3 anos, porque evidentemente non cumpliu coas obras, o Concello expedientou unha, demandou unha. Marchou deixando 50% das obras sin executar. E os veciños tendo que acudir, como digo, á justicia para solucionar os problemas que lles acaban de dicir, que non quedaron os muros de que as terras se estaba tirando non se diría demais. Insisto,
de boas maneiras se trouxe a pleno, os vecinos viñeron a falar con ustedes, e na non hubo tutía. O Concello dixo, denuncia. Bueno. Vou proceder a ler moi rápido un párrafo da sentencia judicial que repito, esta sentencia judicial é firme e non admite recurso. É firme e non admite recurso. O Concello foi condenado, foi sancionado a pagar 10.899 euros dos cartos de todos os cervanteros, outros lanternas, por incumplimiento, o sea, por non proceder da maneira correcta na gestión da obra, porque, bueno, os muros quedaron mal feitos, a retirouse onde non se debía, demais. Avisouse, non fixeron caso. Entón, a sentencia dice moi claro que ha quedado acreditado que con ocasión a la obra denominada melloras do condicionamento dos accesos a San Martín das Cañadas se ocasionaron daños en las propiedades de hoy demandantes, porque demandaron máis de un veciño. A un deles xa lle pagaron, que esperaron, encima de ter que pagar os cartos públicos, tiñan unha sentencia firme de pagar 2.000 euros, pois non pagaron. Tuvo que outra vez o demandante, o veciño, tuvo que volverle pagar a abogada para que pedira a ejecución da sentencia. Entón, cando pediu a ejecución da sentencia, o Concello pagou. Pois claro, eses cartos que houve que pagar demais, os intereses e os gastos que houve que pagar a abogada por presentar outra vez outro escrito, que nos pagou? Os veciños de Cervantes. Pero, bueno, isto é ben que se sepa. Entón, como digo, esta situación é lamentable, e quero que se sepa. Queremos que non volva a pasar. Na propia sentencia dice que a Administración Municipal debe de responder ante os daños causados nos particulares, que todo intento de desplazar a responsabilidade a la empresa contratista resulta irrelevante en este procedimiento. Isto, que naide somos maestros de naide. Non, que pasa? Que nosotros, cando pasou todo isto, antes de que isto foi, asesorámonos, miramos, interesamos no tema e sabemos que isto iba a pasar, se non se solucionaba. Vostedes, non sei se foi por ignorancia ou porque non quixeron pasar tempo nesto, pois dixeron, bueno, que sea o que Dios queira. Ou dixeron, bueno, como son cartos de todos, se perdemos o juicio, total, non van a pagar os cervanteros. En este caso, dice o auto, a pericial propuesta por parte da actora ha resultado máis fundamentada e convincente que el perito proposto por la Administración, é dicir, que claramente a justicia, o juez, viu que o fundamento tiña o que demandou, non a propia Administración. E quen delegou nela, porque parece, o que dice aquí o auto, dice que a propia Administración parece desconocer lo que la empresa ha hecho en el lugar. Isto dice o auto, isto é justicia. Isto aquí non estou inventando nada. E deixa claro que a Administración non se pode desentender dos perjuicios que unha obra por ela contratada ha ocasionado ao demandante. Queda ben claro. Entonces, como decía, a sentencia dice que estima o recurso contencioso interposto polo demandante e que condena o Concello de Cervantes, como digo, subsidiariamente a pagar esa cantidad de dinheiro, máis costes, máis intereses máis, ou arranxar o problema que hai, que é arranxar os muros e quitar a terra onde se fai. E insisto, isto non cabe recurso. Entonces, xa hai 3 meses que isto se fixo firme, vostedes van facer como co outro veciño, van ter que pedir, o veciño vai ter que pedir a execución da sentencia, ter que pagar máis cartos para que se solucione o problema. Vamos a ver, as sentencias judiciales a nós nos ocurre non cumplidas. Cando chega unha sentencia judicial que nadie é abogado, ni é revista, ni eso, entonces asesorados por a secretaria e siguelante a eso con o asesoramiento jurídico da Diputación, vamos dando os pasos que normal. Eu non sei ahora mismo onde está, porque levamos, non sei, hai tempo que non sei como está o tema, que cada vez que falar con os letrados e a asesora. Sí, estaban los letrados mirando el tema, que hay autorización para la entrada en la propiedad y hay que ejecutar. Claro, es que eso es lo que hay que hacer, es decir, es que no es cuestión de leer lo que nos parece a nosotros y eso, no, hay que seguir los pasos, con la lógica. Correcto, pero a pregunta é... Eso nunca se parou, é dicir, nós desde o momento que chegou a sentencia, paramos eso, claro. Está un cuestionamiento, está xa dicindo, está en marcha. Que eles non corran moito, pois, eso xa, claro, non é cosa nosa. Eles quen? Os letrados. No, pero non se trata de correr ou deixar de correr. Nós o que preguntamos é que, despois de todo isto, se vostedes poden falar co veciño, digo eu, intentar dicirle, pois mira, falar vostedes cos seus letrados, e que fale con dele, e dicir, pois para evitar máis gastos coas cervanteros,
e que usted non siga con este problema, vamos a agilizar isto. Esperamos, damos este plazo, vamos a facer. Punto pelota. É iso. Espero que non se volva a repetir este tipo de cousas, porque en outras obras, lamento dicir que pasaría o mesmo se os veciños se atreveran a denunciar. Entonces, por favor, tomen en serio todo isto, porque isto sea unha visión adelante. Estamos a buscar de todos. Gracias. Bueno, neses casos, a xente ten que pensar que os servicios é para eles, non é para o internet. Porque se a xente dos pueblos non pon o seu para que tiñen os servicios eles, mal negocio. Mal. Porque os servicios que máis son para eles. O problema son todos os pueblos, pero terán que pensar que é para eles. Entonces, o que máis pase por eles. Eu quería fazer un inciso, se me deixáis, sobre o tema ese, porque Hai que eu non asegurar paso que de todo tarde. escrito. Quería facer un inciso sobre o tema ese. A que non é moi reglamentario, pode facer unha pregunta carna que estamos aquí todos. Vamos a ver. O jueves pasado non tuvemos médico en toda a mañá. O lunes non tuvemos médico en toda a mañá. Este jueves non vamos a ter médico en toda a mañá. O lunes non vamos a ter médico en toda a mañá. E os días intermedios está media mañá, só un sustituto que ven. Esa vai ser a situación de todos estes meses de julio e agosto. Sí, por respeto ao señor que pediu a palabra, que fale ele, despois falo eu, porque pediu ele a palabra antes de acabar de cerrar este tema e despois contesto. Eu quería fazer un inciso que falou Óscar, como parte a aceptar, despois de cando se pasaron as obras, de ir a falar aquí co alcalde, o veciño en Maseu, polo menos 7 veces. Total, que as obras brillaron por súa ausencia por parte do Concello, porque nin se preocupou de ir a mirar se estaban ben ou estaban mal. Meteron-nos a nos un montón de gastos, ocasionaron gastos ao Concello sen necesidade, porque as obras no momento que se estaban ejecutando mal, porque había que pararlas antes. E despois, o que falaba o compañeiro, que dice que as obras son para todos os veciños, sí, de acuerdo. Pero ten que ser para todos os veciños ao largo do perímetro onde se vai nas obras, non nun sitio arranxadas de mala maneira e noutra facelas como unha autovía. E aí houve potenciación do Concello, de verdade, muchísimos anos, que deixaron a un señor meter os muros das entradas no camín que os usurpou mitad do camín, e por aí non pasa ninguna ambulancia, nin pasa o camión da recollida da basura, nin pasa o camión do butano. Despois de todo eso, de falar aí, nos tuvemos que denunciar por daños e perjuicios que nos causaron as nosas propiedades, donde a mí, inclusive, tiraron a terra aí nunha finca, denunciamos a hidrográficas, veo hidrográficas, levantou un informe, e ao final quen acabou pagando a sanción? Eu. Despois de facer non sei cantos recursos, que agora teño a recorrida, que vou a mirar, que eso tamén lo va a ter que pagar o Concello, porque se eu non fui o que tirei a terra allí, como dice a sentencia, está aprobado, dice, todos esos gastos que se ocasionaron, vai ter que pagar o Concello. Por qué? Porque eso non se levou en condición no seu momento. Evidente, se abandono das vosas funcións e non previsitar das obras, nin verificar, nin directo, nada. E o Concello non pode traballar así. O Concello non pode parar unha obra sin unha orde judicial. Sí. O Concello non pode parar. O da orde judicial podemos evitar antes, falando, esas empresas non era competente votala antes. Pero eso non se pode votar así. Sí, o Concello sí. Mire, eu traballei nun Concello 28 anos. Nun Concello 28 anos, un 400 de habitantes. Pero eso ten que dicir. Pero por eso, precisamente. Pero tú sabes cuántos meses tarda eso. Pero o Concello tiña que tomar medidas antes que perjudicar os vecinos. É o que lles piden. E evidentes abandono de funcións, das vosas responsabilidades. Porque o diñeiro non é vosso, o diñeiro é do pueblo. E ese diñeiro que nos fizeste gastar a normal, o que ten que pagar o Concello, que vai repercutir en todos os habitantes reservantes, non había necesidade de gastar.
Vale. Eu o que quero saber agora, porque eso ten un plazo, e antes de que vez eso non vai quedar aí dormido. Dice, quero saber, a ver, se des a reparar os daños que se ocasionaron aí polo tema das obras, ou vades a pagar. Porque hai dúas cuestións, porque a sentencia é firme, non cabe recurso. Pues nós cumpriremos a sentencia, se vos nos vai a dicir. Porque iso non ten outro camiño. Cumpriremos a sentencia, se vos nos vai a asesorar. Saliu a sentencia. Eu falei con Benino, o 21 de abril, outra cousa, e preguntei que iba a pasar de Bueno, vou a contestarlle a Luís, que ainda que non é unha Luís, respecto a falta de estes días, eu lamento moito a situación, pero sabes que isto non é unha cuestión que pase única e exclusivamente no Concello de Cervantes. Vivimos unha situación en todo o país de déficit de médicos, fundamentalmente de médicos de atención primaria e de pediatras. Vivimos unha folga de médicos que o falábamos antes de vir aquí, e eu non lle quero botar as culpas a Naide. O que quero dicir é que a Xunta está facendo todo aquilo que está dentro das súas competencias. Temos un plan... Non fai o suficiente. Bueno, se me deixas acabar, e despois falas, Eduardo. Eu son a portavoz de Sanidade no Parlamento de Galicia. Este mismo martes vamos a debatir unha moción que é o plan de verano. E vamos a tamén aprobar, porque vais a aprobar, porque nos, igual que aquí se aproban moitas cousas, porque a maioría é do Partido Socialista, ali a maioría temos lá. Nos vamos a aprobar unha modificación da Lei de Saúde para poder cubrir as plazas. E hai moitas plazas, como a de Cervantes, que é unha plaza de difícil cobertura, pero volvo a decir, hai dificultade para cubrir plazas nas cidades porque non hai médicos. Ese é o problema, que desde o ano 2018, e iso xa o dixen aquí máis veces, nós o que pedimos, mira, as competencias para formar un médico tenas o Ministerio de Sanidade. A Xunta paga os sueldos dos médicos residentes, pero quen decide cuántos médicos se forman cada ano, esa competencia é pura e exclusivamente do Goberno de Madrid. Lamentablemente, desde o ano 2018, pasaron 6 ministros por ese ministerio. Ningún deles fixo caso non o que lle pedía Galicia, o País Vasco, que dos partidos socialistas, Cataluña tamén lle pedía. Todas as comunidades autónomas estamos pedindo que deixen formar máis médicos. Por que? Porque dos 15.000 licenciados en medicina que se presentan cada ano, solamente podemos formar 7.000 ou 8.000. Entonces, é un problema de déficit e eu lamento moito. A mí me encantaría que Cervantes seguira contando con 3 médicos. As circunstancias foron as que foron. A médico de Doiras pediu traslado. E foi o médico... A situación agora é ninguna. Bueno, espera. O médico que había aquí pediu traslado e foi... Que pasa? Nos... O sea, o Conselleiro de Sanidade quere ter todas as plazas cobertas. Qual é o problema? Que non hai médicos de familia. Pero iso pasa en Galicia, pasa en Castela e León, pasa en Castela Mancha, pasa en todas e cada unha das comunidades autónomas. Entonces, non é, xa digo, agora vais a aprobar esta modificación de lei que nos vai a permitir poder contratar a médicos extracomunitarios para poder cubrir as plazas que hai, e eses médicos pois van a ser igual que non. Eu cando acabei na carreira non me facía falta ter o título de especialista para poder ejercer Benjamín, que todos conhecemos aquí, a vaca cando veo aquí, e agora sigue sin ter ese NIP, e é un médico perfectamente formado. Entón, agora criticaránnos eso, pero nós dentro das nosas competencias é o que podemos facer. As cárceles, que son competencia do Goberno de España, non teñen médicos e estamos asumindo desde os Sergas todas as enfermedades dos presos estánse asumindo porque as cárceles tampouco teñen médicos.
É un problema xeral, Luís. Sí, E ojalá, oxalá nos deixaran formar máis e vender máis. Non me vayas ás cárceles, non me vayas a Madrid, non me vayas a ningún lado. Contando, que A pasa? competencia desaminada na Xunta de Galicia. Eu sei que querín ver un miércoles, por menos que vieron o lunes, e o viernes chamaronme que non había médico. A ver, o único que se debe ver antes está sin cubrir os médicos. E digo que aquí, porque está na área sanitaria e era de Cervantes, é que falta o que pode. Que non metas outro xo sí, con problema general é que faltaron médicos. Pero fai algo por Cervantes. Mira, ainda tú oixe. Mas que fai entrar por Cervantes. O tema sanitario é o que lle damos. Mira, ainda tuvemos o viernes que foi o día do médico. Non se pode envolver que é culpa do goberno central, Mira. que é culpa de esa competencia da Xunta de Galicia. Pero non é responsabilidade da Xunta. Mira, o viernes foi o día do médico. Cenei con dous parentes meus, de parentes aí de Fermín, que somos dos Lavín, que somos dous médicos un deles está no CIS e a outra, a Sarai, está na inspección. E ainda lles dixe, non pidedes algún para Cervantes, que vos queda o carón da casa. Tu pensas que non... O sea, pero é un problema de verdad que é generalizado. Ojalá. Mira, doeralles a todo Cervantes, pero asegúrense que eu non son das que menos me doy, porque me toca na alma. Temos que tirar como eres conselleiro de está na área sanitaria. Ojalá. Sí, Estamos non podo inventar. Estamos días sin médico. Xa non é dicir que haxa un médico, e tiña que salir a unha visita a casa. É que hai días, porque o médico non é médico. Entendo perfectamente. Eu tiña que tramitar a baixa muller, tiña que ir ao médico. E o meu caso é urgente, a baixa é máis flexible. Xa non viene de darme problema. Xa non o viernes a rúa xe aquí e dícenme que o lunes non hai médico. Dame para o viernes, pero bueno. Mas non en Villalba, Fratelo, Villalba que é un núcleo urbano, en Villalba tardan 10 días porque, a ver, en Cervantes estábamos acostumbrados a que no mismo día nos atenderan e ojalá seguir sendo así, e ojalá volva a seguir sendo así. Pero insisto, o que acaba de decir Encarna creo que non cabe duda de que é a realidade. Había tres médicos, pero que non é lógico, é que agora hai días que non hai ninguno. Vou decir así unha cousa, eu sei que a Xunta non vai dicir, e a Xunta vai, vamos a decir que fai o que pode, pero nós tamén, cando gobernamos, tamén facemos o que podemos. Que tú, nós non facemos o que podemos. Pero hai algo diferente, pero a única diferencia aquí leva, mira, isto é culpa dos gobiernos centrales. E de todas as comunidades autónomas, que isto vai seguir fai máis de 20 anos. E entón aquí só gobernaron dos partidos, o PP e o PSOE, e teñen a culpa. Aquí máis a PP porque gobernou máis. Pero non é igual, eu non me invito a nada. É dicir, pero non, entón tiñen que darle un dos a caer a cara de vergüenza e chegar a esta situación, porque é desesperante. A situación dos médicos, e aún é peor nos hospitales as listas de espera que está colapsado. Pero tú sabes que hai un manifesto, porque o sabes, de abril do ano 18, cando era ministro do Goberno Central, e todas as comunidades eran do Partido Socialista, a maioría, no ano 2018, e hai un manifesto, perdona, pero perdona, pero porque sempre vas que non gobernaba tal ministro do Partido Socialista. Esta é a biblioteca, claro. Pero vamos a ver, pero cuando estuvo no gobierno de Rajoy, non se cubrían as plazas, se obligaban a jubilarse, non se cubrían as plazas. E é verdad, e iso é verdad. Creo que unha de cada 10 estaban en algo de entonces, Luis, pero si desde o ano 18 ese documento... Entre todos la mataron y eso se está. Bueno, pero si lo entiendo es Estamos todos, quería decir unha cousa, estamos todos de acordo, fica no baixo do que dixo Luis, pero tamén unha cousa que quede clara, que compartindo totalmente o que está falando, compartiredes comigo que dicen os estudios que a sanidade galega sigue sendo a mellor de toda Europa. Eso teño dudas. Ahora mismo, o meu irmão estuvo en Reino Unido, é algo que hai, de moitos non te digo que o único que sei é que empeorou moito. Que pode mellorar, empeorou moito.
terminamos, pleno. Despois facemos un monográfico de sanidade. Muy mal.